Tiempo. ¿Se entiende? Esos son Se dos equivoca. partidazos. Qué torpe Bordalás en esta oportunidad. Que Por lo menos en esta Bordalás oportunidad. le quiero, pero se equivoca rotundamente en citar ese partido. Solo Ahora, una cosa. ahora Lisa. yo entiendo que tenga que estar hasta las bolas ya de que Seguro, siempre, seguro, pero se ha siempre equivocado lo mismo. de seguro, Raúl, partido. pero que se Perdón. No, no, equivoque eso, diciendo, por supuesto. le puedes decir al periodista lo que quieras, porque Por además supuesto. la batalla con el periodista tiene que haber, porque cuando ya nos ponemos preguntando, pero decir que si viste el Real Madrid City. No, para mí tenía en la mente el Atlético City. Se ha equivocado. Efectivamente. Se ha equivocado. Le ha salido Real Madrid por Atlético. El único que podemos. Hombre, Sí, el otro es puede un ser. 4. No lo tengo tan claro, ¿eh? Ha marcado- Igual se refiere a que la segunda parte de la prórroga se jugó poco porque el partido estuvo muy parado, Bueno, ¿eh? No lo tengo tan claro. De hecho, en la No. primera parte hay alguna acción en la que el Manchester City pierde tiempo, o sea que no le falta parte de razón. Sí, pero ¿qué saca- tienen que ver los periodistas de hoy lo que No, estén no, para atacando no los de citarlo. Valencia con el partido del Madrid City? Correcto. Eso no lo Para tiene mí que pensaba en el Atlético. Y tirarse, me da igual, tirarse al madridismo Pero- o al Atlético no, encima. Pero también tiene que cansar mucho que siempre que pasa algo, Pero eso siempre está es porque clarísimo. pierde tiempo, Sí. macho. No, Esto o sea, que- él no o sea, puede ser el muñeco del pim pam pum claro. para nada. Sí, Pero eso, siempre, sí. pero tirarse, hablar del que se ha City y del equivocado. Madrid. Se ha equivocado. Pero bueno. De ejemplo. Un abrazo, Diego, que vaya bien, gracias. Ahora sí, chao, Filipo, chao, gracias, chao, Raúl. chao, Vamos chao. como siempre, Borja Cuadrado, ¿qué tal? Muy buenas. Buenas tardes. Aquí comeza Obreo en Radio Lugo. Cas voces de referencia. Co análisis de colaboradores expertos. Dende a web a app da ser ou na onda media. Chega a única retransmisión con ADN breoganista. Benvidos a Territorio Celeste. Ola, moi boas noites, benvidos ao Pazo dos Deportes. Estamos xa na antepenúltima xornada da Liga Endesa, o penúltimo partido que imos ter ocasión de ver o conxunto lucense nesta tempada aquí no seu Pazo, pero hoxe diante un auténtico equipazo, actual campeón da Liga Endesa, o subcampeón da Euroliga. Por lo tanto, bueno, pues un partido donde prácticamente ningún dos dous se xoga nada. O Breogán ten opcións matemáticas aínda de chegar a playoff, pero realmente son moi escasas. E ademais o Barcelona pues prácticamente ten asegurada tamén a primeira posición, que en 3 partidos ten 2 victorias de ventaxa máis o averás con respecto ao Real Madrid. Por lo tanto, os de Yasique Vicius mirando xa máis hacia Belgrado que hacia o partido de hoxe. Imos ver o que depara, xa saben, o Breogán con as ausencias de Zanan Musa, de Tribal Haynes, o Barça que non vai a ter a Dante Esu, que se lesionou o pasado martes no quinto partido da serie co Bayern. Mirotic tampouco estará por decisión técnica, pero ao cambio temos aquí a posible reaparición de, para min, un dos millores xogadores desta competición como é Corey Higgins. Bueno, pues como sempre, hoxe co equipo completo, e además de xeito presencial, non como outras veces. Temos a Lolo Bello no apartado técnico a la emisora, Alex Gato aquí con nós, tamén Sara Mejide, Edgar Paz, moi boas tardes. Boa tarde, Paco. Temos que empezar de todos xeitos con unha mala nova para todos os aficionados ao baloncesto en Lugo, e é que hoxe falecía en Málaga Manolo Jato, adestrador que foi do Breogán, tamén o foi en Málaga do Caja de Ronda, lucense, e pai tamén dun exxogador do conxunto breoganista, como é o caso de Manolo Jato. Por lo tanto, bueno, pues o noso máis sentido pésame, a nosa lembranza a un desos persoeiros que fixo que o básquet, que o baloncesto seña en Lugo lo que é actualmente, non? Que teña a importancia que ten. Descanse en paz Manolo Jato. Bueno, Edgar, o que decíamos, non? Partido, creo que para disfrutar, non? O sea, desos partidos que imos ver baloncesto, un equipazo como é o Barça posiblemente, non vou a decir o millor de Europa, pero se digo que está entre os 3 millores de Europa, creo que non me vou a confundir. Enfrente ao noso Breogán, bueno, pues que con esta tempada que está facendo, que nos ten a todos tan ilusionados, pues é un partido como pues para disfrutarlo. Sí, sen dúbida, o feito de que Río Breogán chegue a estas 3 últimas xornadas, un chisquiño máis atrás incluso, coa salvación no peto, fai que hoxe sexa un partido para disfrutar, para
xogar sen presión, un reto eu creo que ilusionante para todo o membro do Río Breogán, do seu plantel. Agora está a bancada aplaudindo moitísimo porque aparece Sanan Musa preto do banquiño do Río Breogán, e xa sabemos que cando o bosniaco aparece no pabillón todo o mundo recoñece a súa labor, un bosniaco que xa está adestrando de xeito individual para tentar incluso rematar a temporada vestido de curto coa camisola celeste. Veremos se os prazos e a nivel médico logra ter esa alta necesaria, sobre todo para competir con contacto, que a chave, tendo en conta a fractura que sofreu. Volvendo ao partido de hoxe, pese as ausencias de Exum ou de Mirotic, estamos a falar de un equipo con moitísimo nivel. Falas de Cory Higgins, pero tamén podemos falar de Jokubaitis, drafteado xa pola NBA, podemos falar de Nikola Provitola, ao que lle o ponte aéreo. Madrid-Barcelona sentoulle dunha maneira impresionante, está a facer unha das mellores temporadas probablemente como profesional da súa carreira, máis aló daquela con Juventud que de xeito individual pois marcou un pouco o seu retorno a élite máis absoluta. Perdón, pero esa era quizá a gran asignatura pendente, non de la Provitola. Todos sabíamos que un equipo como Juventud, un equipo onde poda amasar balón, xogarse os seus tiros, ser fundamental, pois sempre respondeu. Sin embargo, bueno, o paso anterior por Baskonia, por Madrid, deixou moitas dúbidas como para que chegara este ano Barça, e dende logo para que se convertira como se convertiu nun xogador clave para Sasha Jasikevic. Sí, en moitos momentos. É certo que no ecosistema de todo un Fútbol Club Barcelona danlle esa liberdade, esa capacidade de poder ser un pouco verso libre dentro dun sistema moi xerárquico e moi estruturado como o de Jasikevic. Creo que Jasikevic entendeu que é a única forma de que na Provitola dé o seu máximo rendemento, porque non é un xogador para ter atado moi atado ou frenado constantemente, senón que as súas virtudes están precisamente en ser por momentos impredecible. É certo que encaixou como un guante pois nun equipo que outra vez volverá a disputar a Final Four da Loriga, a semifinal fronte ao Real Madrid, pero que previamente terá que baterse fronte a un Río Breogán que, como dicía antes, con moitas baixas importantes, pero que ten que tomar este partido ca maior das ilusións e, por que non, buscar a sorpresa. Bueno, pues este é o primeiro contacto co partido de hoxe. Van a ser presentados os xogadores de ambos os dous conxuntos. Nos temos que lembrarlles que estamos aquí gracias ao patrocinio da Vicepresidencia Segunda da Deputación Provincial e tamén gracias a estes outros patrocinadores. Marzo Saúde Fisioterapia, la clínica de los deportistas de élite lucense. Si ellos confían en nosotros, ¿por qué no lo vas a hacer tú? Ven a conocer todos nuestros servicios. Fisioterapia, podología, enfermería, sala de valoración y de tratamiento, estética, gimnasio y hasta spa. Además, cada vez que nos visites estarás ayudando a quien más lo necesita. Parte de nuestros beneficios se destinan a un fin social. Te esperamos en Castroverde, Lugo, en la calle Rosalía de Castro, número 49. Ei, es opositor? Escoita, porque isto vaiche interesar. Sergas, convocadas 1070 prazas de enfermaría, inscripción aberta ata o 15 de xullo. Xunta, convocatorias inminentes de auxiliar administrativo, subalternos, coidadores, auxiliar de clínica A1, A2... Aproveita esta oportunidade. En Nos Oposicións preparamoste para conseguir unha praza. Ofrecémosche unha preparación flexible, con clases presenciais e virtuais. Campus virtual onde poder ver as clases gravadas e unha nova app para facer test dende calquera dispositivo móvil. Infórmate sen compromiso en calquera centro Nos. Nos Oposicións, experiencia e innovación na formación de opositores. ¿Mala visión? ¿Ojos cansados? Sabemos de lo que nos hablas. Déjanos ayudarte. En la consulta del Dr. Iglesias nos preocupamos por tu salud visual. Contamos con los mejores recursos en cirugía ocular y si algo nos caracteriza es la atención personalizada. Cuéntanos tu problema. Nosotros le pondremos solución. Consulta del Dr. Iglesias en el Hospital Polusa, Lugo. Porque cuidar de tus ojos es cuidar de ti.
Na súa mesa que non falte a carne de Carnicerías Montes. En Carnicerías Montes esforzámonos en buscar os mellores exemplares mercando a pequenos gandeiros reses coidadas de xeito natural. Temos o mellor cordeiro, cabrito, capón, carne de potro e, por suposto, tenreira. Se lle apetece un cocido, tamén temos a mellor carne de porco, cachuchas, lacón, morros, soá e moito máis e de excelente calidade. Probe a nosa especialidade de elaboración propia de forma artesanal sin conservantes nin colorantes. Cabeza de porco prensada, lacón prensado e orella. Achéguese ás nosas tendas, temos servicio a domicilio. Carnicerías Montes en Lugo e Taboada. Ou faga as súas reservas no 606 233 950. 606 233 950. E síganos nas nosas redes sociais Facebook e Instagram. Ou en carniceriasmontes.com. Nutrición deportiva en Lugo para cualquier deporte y edad. Cambio de hábitos y educación nutricional para un cambio duradero. Sonia Boado y Ricardo Estevez, dietistas nutricionistas especializados. Baloncesto, fútbol, halterofilia, crossfit, piragüismo, vóley. También deportistas vegetarianos o veganos. Mejora tu rendimiento, composición corporal o bienestar. Te esperamos en Calle de la Reina, Portal 79, tercero E. ¿Cocinar y perderte el partido? No. Deja que os cachivaches lo hagan por ti. Sin levantarte del sofá. Llámanos al 982-220099, elige el arroz que te apetezca y nosotros te lo llevamos a casa. Disfruta cada partido con nuestra auténtica cocina, porque la victoria sabe mejor con el paladar contento. Asistencia e prevención para a saúde. Traballo e asesoramento en equipo. Multidisciplinarios e involucrados nos hábitos de vida saudable. Así somos, así é Clínica Concepción Arenal. Visítanos no 15 da Rúa Concepción Arenal, Lugo, ou contáctanos no 982 28 0150. Porque a túa saúde impórtanos. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. Aquí seguimos en pé, nunca millor dito, está sonando nestes momentos, cantado a capela como é habitual, o hino do Club de Baloncesto Breogán. Bueno, as gradas que xa teñen o aspecto habitual, todo preparado, polo tanto, para que dé inicio un moi bo encontro. Por certo, Edgar Majalbasi, que tampouco está físicamente nas millores condicións, tuvo problemas durante a semana, perdeu algún adestramento. Bueno, xa é moito, non? Raibel Haynes ausente, Zanamus ausente e Majalbasi con problemas. Sí, de feito, eu creo que Rasil Majalbasi leva o último mes con diferentes problemas a nivel físico. Xa tivo arrastrando e xogando ao mesmo tempo diferentes xornadas sen estar ao 100%, por eso tamén eu creo que modificou bastante como repartir a súa minutaxe, reservando un chisquiño máis e dándolle moito máis espazo a Jordan Sacco dende o inicio de encontro. Veremos canto pode axudar o pivote internacional austriaco, pero bueno, lóxicamente o feito de que a terceira torre na que este equipo se basea fundamentalmente a nivel ofensivo non este tampouco 100%, pois fai máis difícil afrontar un partido ante todo un Fútbol Club Barcelona. Bueno, o quinteto inicial do Río Breogán vai estar composto por Cachinas, que xa outro día xugou 30 e tantos minutos, casi máis que toda a tempada. Estará tamén Tyler Kalinowski, Jordan Sacco, Eric Quintela e tamén Iván Cruz, que está tendo un final de tempada realmente notable. Sí, creo que o mesmo quinteto que Gran Canaria, que a presencia de Iván Cruz por Marko Lukovic. Xa o comentaba tamén Belko Mersic nas rodas de prensa previas ao partido. Xa o falamos de alguna que outra retransmisión, que o feito de que este mes sexa, bueno, un pouco máis relaxado para o Río Breogán marca moito tamén a facer probaturas o de buscar 6 xogadores que cunha minutaxe maior poden ser interesantes para renovar ou manter de cara ao ano que ven. Bueno, son todo este tipo de cuestións que incluso o propio Mersic pois falaba abertamente nestes últimos días. Bueno, pois ambientazo, atreveríame a dicir incluso que tambores de guerra, ¿no? Que agora se escoita e imos co quinteto inicial do Barça, que hoxe xogará de Amadelo, Brandon Davis, Hayes, Nicola Provitola, Cal Curis e por suposto Calates.
¿Qué vamos a decir? Un quinteto de absolutas garantías, élite, de perfectamente poder repetirlo en Belgrado de aquí a unos días na semifinal europea, máis aló da presenza de Mirotic. É certo que ca ausencia precisamente do hispano-montenegrino, Hayes pode ocupar máis posición de 4 que de 3 alto. De feito, semella que vai a salir así de inicio o equipo de Salunes de Siquevicius. Bueno, pues primeiro balón ao aire, precisamente para o Barça, concretamente era Nigel Hayes o que se fixo co balón, fixo rebotar contra as pernas de Cáchinas, o balón se perdeu pola línea lateral, xogará, por lo tanto, o conxunto catalán. Aí temos a Calates. Primeira situación defensiva, Paco, deixa a Cáchinas sobre Calates. Belko Mersic, eu creo que para tentar dificultar o máximo posible a capacidade de pase, poñer un xogador máis grande que poda apretar un pouquiño en balón e que cos brazos e a envergadura pois dificulte a mellor condición de Calates como xogador, que é lectura, pase, visión e inteligencia sobre a cancha. Kirkulis que erra o seu primeiro lanzamento, rebote longo que se perdeu pola línea lateral, volta a xogar. Volve non, é a primeira posesión que ten o conxunto lucense. Perde Eric Quintela con la Provitola, que vai a anotar 5 posición, primeiros puntos para o xogador italo-argentino. Sí, confiouse un chisquiño Eric Quintela, porque é certo que non estaba apretando moito sobre o balón, pero no momento en que lle deu lixeiramente as costas, o argentino estivo moi hábil, moi rápido, e roubou e gañou esa canasta sinxela para o FC Barcelona. Balón para Eric con Kalinowski. Kalinowski quería xogar con Saco, balón que finalmente é para Iván Cruz, que lanza canasta. Primeiros puntos do Río Brogan, empata 2. Sí, ese balón solto, moita actividade además de momento no equipo de Siquevicius, a punto de gañar outro roubo nesta ocasión sobre Kalinowski. Ese balón solto pues acaba nas mans de Cruz, que media distancia anota, e agora boa defensa de Jordan Saco impedindo que Davis anote esa situación de poste baixo. O balón é de Tyler Kalinowski, defendido por Calates. Continúa Kalinowski, deixa para Eric Quintela, non lanza, intenta a penetración, non entra, pero se o rebote tampouco. Dos lanzamentos de Eric Quintela que non entraron. O balón é para Nicola Provitola, busca sitio, non deixa para Calates. Calates que quere romper a defensa, volve sobre os seus pasos. Aí temos o xogador griego querendo xogar con Davis, o balón para Kalinowski. Pero vai manter a posesión, creo que o Barcelona, porque o último en tocar sería o propio Tyler Kalinowski. Cambia, pues dá balón para Brogan. Pois non ten ningún sentido. Para mí tampouco entendo moi ben porque o balón é para o Brogan. O balón saiu por lo lateral impulsado por Kalinowski. Para mí, si se quere pode ser falta o millón, claro, por un empurrón, pero para min de xeito claro cambiaba nesa situación de bloqueo directo Breogán e buscaba con bo criterio atacalo dentro do interior. Davis sobre Eric Quintela, e segue moi agresivo o uso das mans o Barcelona, claro, en cada posesión. E mentre non lle aspiten, fan ben en seguir así. O vai a sacar Eric Quintela xa para Iván Cruz. O balón é de Kalinowski, diante de Calates, continúa Kalinowski, lanzamento de Kalinowski, non vai a entrar. O rebote falta de Davis para Saco, pero recibiu falta persoal a primeira de Brandon Davis. É a primeira falta do partido, sacada o Breogán dende a liña de fondo, vai no facer Iván Cruz sobre Jordan Saco. Balón chega Eric Quintela. Salida de indirectos. Aí está liberado. Completamente só Kalinowski. Dende aí non erra. Canasta tripla. Canasta de Marco Saúde para Tyler Kalinowski. Mala comunicación neses indirectos na defensa do Barça. Tan liberado saiu Kalinowski que lle deu tempo incluso a tomalo con calma, a orientar ben os pés e casi ser un tiro aberto máis que de saída de indirectos. E agora la Provitolas gaña esa liña de fondo e a situación de 2+1. Pois veron a canasta de Nicola Provitola e a primeira falta persoal ademais de Jordan Saco. E la Provitola que leva os 4 puntos do Barça, 5 se anota agora o adicional. Que lo anota, claro. Empate a 5. Kalinowski, o bloqueo de Iván Cruz. Iván Cruz hacia o aro do Barcelona, canasta de Iván Cruz. É unha situación difícil de defender.
cunha continuación curta, que a esquina desocupada nesa situación de bloqueo directo, a rotación ten que vir do lado contrario. Kuric tarda moito, despois Iván Cruz ten unha moi boa lectura porque ve o norteamericano de Indiana protexendo o aro e vai máis agresivo en vez de gastar o tiro dende a media distancia. O rebote de Sacco, xugou con Quintela, que penetración de Quintela, canastón de Eddie Quintela, recorrendo o campo, velocidade no Brogan. Ella sí que Vicios queixándose de que non gastaran a falta para parar esa situación. Calathes quere xogar interior para Davis, está con Sacco. Brandon Davis lanza e aí non perdoa. Sí, porque sobre todo Jordan Sacco ten que intentar sacalo, empurralo un poquinho máis lonxe da pintura. Casi recibiu cos dos pés metidos na área restringida e despois clase, calidade, fundamentos para atacar ese un contra un de espaldas. Kalinowski repite o sistema. O balón de Eri, de novo Kalinowski. Cambio defensivo e van a atacar dende abaixo poste. Iván Cruz gaña a línea de fondo, deixa para Cachinas, lanzamento de Cachinas, non entra o rebote finalmente para Hayes, xoga o Río o Barça. Sí, de momento Mersic mantén ese plan de partido atrás con Cachinas defendendo a Calathes, que lle dalle moita distanza porque non é un gran tirador, sobre todo máis alo de ser en pesquedos o grego. E agora Hayes gañando rebote ofensivo, outro máis. Despois do erro de la Provitola, o rebote ofensivo de Hayes. Falta clara Jordan Sacco. Falta clara, é moi clara. De Jordan Sacco, é un problema libres para Calathes. É un problema porque a segunda, no minuto 4 deste primeiro cuarto, quedou a defensa desordenada despois do rebote ofensivo. E falábamos desa defensa de Cachinas dándolle espazo para dificultar o máximo posible esa capacidade de meter un balón a un corte, un pase interior. Invítalle máis a tirar que a poder distribuir. Pois Calathes anota o primeiro dos tiros libres. Segundo lanzamento. Sí, as dúas faltas, Paco, de Río Brogan, que lle custan situacións de tiro libre, un 2+1, agora esta en dúas penetracións. As faltas hai que gastalas un poquinho antes para evitar que se sean todo accións de tiro. Rasim Mahalbasi, interesante o duelo que pode ter con Brandon Davis. Mahalbasi ten que sacar para Cachinas. Aí temos o lituano, fai ese sitio, lanza Cachinas de 3, non vai entrar o rebote para Mahalbasi. Eri Quintela, a penetración de Eri, lanza Eri, canasta de Eri Quintela. 4 puntos para o base lucense. Sí, cabreado así que Vicios porque Mahalbasi conseguiu manter ese balón vivo no rebote ofensivo palmeando e despois atacando a media distancia Eri Quintela. Boa circulación esquina. Pois volve a errar e outro rebote ofensivo. O rebote ofensivo para Brandon Davis, aí pode facer moitísimo dano. Vanlle dar o aclarado para xogar ese un contra un. E aí está, a canasta de Brandon Davis. Físicamente, claro, non hai color, non? Entre Rasim e Brandon Davis. Empate a 11. Brandon Davis que termina contrato este verán e ten, bueno, bastantes posibilidades. Fálase de Milano, fálase incluso de Real Madrid. Veremos si Barcelona quere igualar esas situacións económicas. E agora saca a falta, percutindo, usando o seu peso e o seu corpo Rasim Mahalbasi, insistindo nese movimento por liña de fondo. Segunda de Brandon Davis. Efectivamente, a segunda falta de Brandon Davis. Entra Sally a 2 puntos de Rasim Mahalbasi. Entra Sally no conxunto de Yacique Vicius e entra Sergi Quintela por o seu irmão Río Brogan. A ver que fai Rasim co lanzamento. Sí, cambiando, bueno, por adicional, por obriga da ausencia de Belhens, a situación de dirección de xogo. Falamos moitas veces que vai a facer coincidir a Sergi ben con Agustín Ubal, ben con Kalinowski, para que entre os dous podan sacar ese balón a campo ofensivo. E veremos que tal o parcial sen un base puro en pista para o Río Brogan. Bueno, Calathes, lanza Calathes, non entra. Outro rebote ofensivo, para Paco. Salin. Creo que sea o cuarto. Están traindo a rebotes ofensivos. O Nicolás Provitola deixa para Calathes, lanzamento de Calathes que non vai entrar o rebote. Agora sí, para Rasim Mahalbasi. Corre Sergi, continúa Sergi, a penetración. Eu creo que Sergi. máis algo de que poda haber un contacto en media pista e falta, creo que despois obcécase Sergi Quintela en finalizar esa situación. De novo la Provitola que non entra, o rebote para Sergi Quintela. Sí, abancado Pazo
moi cabreada porque os colexiados de momento están deixando un nivel de contacto alto, un uso das mans bastante importante. Hai que saber xogar con esa situación e igualalo, claro. Kalinowski deixa para Mahalbasi, Falta en ataque. Falta en ataque de Tyler Kalinowski, vai a ser a primeira. Pues bueno, Paco, creo que en apenas 5. Kalinowski decía que o xogador estaba Sí, pero xa pasaron o balón. Xa non tiña o balón. Eso é. Si finalizara a situación ao aro, non tería sido falta Claro. en ataque probablemente, pero dende que pasa o balón é un contacto máis. Ia decir que en apenas 5 minutos creo que o Pazo está bastante metido no partido. Moito ruido ese. Bueno, pois o balón para Calate, sempre defendido por Cáchinas. Lanza Hayes de 3, non entra. Al tiro. O rebote para Sergi Quintela que corre. O Brogan está meténdolle ritmo ao partido. Aí está Sergi Quintela, gaña línea de fondo, deixa para Kalinowski. Kalinowski con Kuris, dos excelentes tiradores. Kalinowski faise sitio, lanza o xogador do Brogan, non entra, o rebote para Hayes. Vai haber máis troco trocos no están Barça. Jokubaitis e Roland Smith. Efectivamente. É Hayes que ben o fixo Que Hayes e a xogador. falta clara de Cáchinas. Sí, rachando o bloqueo directo polo medio con ese split que como se soe chamar esa situación, ademais un centro de gravidade moi baixo mantendo o manexo do balón. Xa tiña liña de penetración ganada, Cáchinas ten que usar a falta, pero outra vez Paco, falta en acción de tiro, quenda dende o 4.60 para o xogador de Fútbol Club Barcelona, e son 4 faltas xa, está en bonus o equipo catalán, pero é que chegaron a bonus tirando xa moito tiro libre, que iso é un problema porque lles axuda a producir. Este equipo, se ofensivamente ten certa continuidade, pois lógicamente o partido é moito máis difícil. Bueno, pues aí está o xogador do Barça, Nigel Hayes, na liña de tiros libres, non aproveita o primeiro dos lanzamentos. Segundo tiro para o xogador estadounidense. Agora sí. Pero é Higgins, para que non lle poñas a anotación a Nigel Hayes. Pues sí, pues no. Kalinowski. Canasta tripla. Canasta tripla de Kalinowski. Segunda do xogador. Segunda canasta de Marzo Saúde. O marcador da 17-12. Que bo bloqueo de Sanli, deixando totalmente liberado a Jokubaitis na media distancia. Como sempre, Mahalbasic con tendencia a defender en tropa, así máis afundido, protexendo pintura, pero bloqueo excelente do internacional turco. Bueno, pois aí está o marcador, 17-14, balón para Sergi Quintela. Outra vez liberado. Kalinowski, canasta tripla. Canasta de Marzo Saúde para Tyler Kalinowski, é a terceira. Está tendo problemas o Barcelona defendendo esas situacións de indirectos. Agora cambiaban co interior, saltou Sanli, pero un pouquiño tarde, e claro, con suficiente espazo Kalinowski non vai ter ninguna dúbida en gastar o tiro. 3 de 4 de práctica de Kalinowski. Bueno, que pase, Pede Sanli. Eu antes que falabas de Cody Higgins, que eu confundí con Hayes, que levaba medio ca idea fija de que era baixa. A Cody Higgins voltar a canchas, porque, insisto, para mí é un dos millores xogadores da competición. E ao final sae e non me enteiro. Cousas que pasan. O que está en pista é Agustín Ubal, que se vai a afrontar o seu equipo, que posee os dereitos de Agustín Ubal. Xogou 4 partidos esta temporada en Liga Endesa. Aí está, Agustín Ubal. Agustín Ubal deixa para Rasí, lanzamento de Rasí, non vai a entrar. O rebote finalmente para Alex Abrines. Aí va Cody Higgins. Sí, un Alex Abrines que está pasando polo mellor momento da súa temporada a nivel de acerto, falta clara de Kalinowski. Vai ser a segunda de Kalinowski. Agarrou a Abrines. Bueno, non imos ser tan puristas, ¿no? Pero a falta, se analizamos un pouco agarrado polo cuello. Bueno, pasa que non foi un contacto moi excesivo nin prolongado. Era para impedir que pasara limpo esa situación de bloqueo. E berros de Kalinowski no Pazo Universitario. Alex Abrines preparado
para anotar os seus primeiros puntos no partido de hoxe na liña de tiros libres. O xogador Balear anota o primeiro. Eron Ofésico segundo, rebote para Mahalbachi. 21-15. Escoltou o bote moi pronto nesa posesión Agustín Ubal. Sergi Quintela non anota. Na súa penetración, os rebotes para Smith. Sí, estaba moi ben defendido por Jokubaitis, perfectamente punteado. E Cory Higgins que quere ser agresivo atacando Ubal. Ben Ubal en ese caso na súa defensa. O balón para Jokubaitis. Aí temos o lituano, faz ese sitio, boa finta de cabeza. Deixa para Higgins, Higgins para Roland Smith, 3 segundos. Sí, 3 segundos. Ia decir que as fintas moitas veces non son o suficientemente valoradas. A de cabeza de Jokubaitis permítelle gañar a liña de fondo. Despois, a de Higgins eu creo que o mellor non era necesaria porque estaba suficientemente liberado. E a piques de perder o Río Brogan, arriscou demais nese pase na saída, liñas adiantadas de presión no Fútbol Club Barcelona. Vai a xogar Quintela. O balón para Eric. Eric se va hacia adentro. ¡Oh, qué pase! Pase por la espalda para Mahalbachi. Canastón de Mahalbachi. ¡Qué asistencia de Eric Quintela! E outra vez, Jasikevičius moi enfadado con seus xogadores porque nesa situación dun contra un, tendo faltas por dar, supera Eric Quintela de xeito bastante sinxelo a situación e o cabreo de Jasikevičius moi importante. Tenía que ser 23 no marcador, ¿no? Erra Jokubaitis, vai lle quedar unha máis a Río Quedan Brogan. 4 segundos. Falta de Cory Higgins, media pista. A canastra de Sergi Quintela entrara, a falta e abaixo non vai valer, non vai a dar continuidade, creo. A ver, creo que van a falar os colexiados. Pero como está apretando o Pace Universitario. A ver Poupos e máis a Poupos. E siguen falando os 3 colexiados do centro da pista. O público de pé. Eu creo que van a dar. Vamos ver o que está. A sensación que eu tiña inicial, si non a deran xa non estaban discutindo. Era que non era continuidade, pero bueno, veremos. Bueno, pues que siguen aí os colexiados intercambiando opinións. O Mahalbachi aplaudindo o público. Vale o tripla. Vale a tripla de Marcos Saúde. E terá tiro libre adicional, Paco. Pode ser unha xogada de 4 puntos. Finalmente os colexiados interpretan que lle dá continuidade a esa falta en medio campo de Cory Higgins e as protestas de Jasikevičius, que entende que non debería ser así, e tamén eu imagino que cabreado con os seus xogadores porque van a cometer a terceira falta sen estar en bonus e vai a darlle unha opción de 4 puntos a Río Brogan. Pois canasta máis adicional de Sergi sobre unha falta de Cory Higgins, lanza Sergi, anota 26-15. Chegamos ao remate do primeiro cuarto. E como celebra o Pazo do conxunto lucense. Como celebra o Pazo primeiro cuarto, que maneira, que xeito de rematar. Así moi rapidamente, Edgar, o centro é que se chegase por os rebotes ofensivos, a diferencia do Brogan podría ser máis importante, ¿no? E sobre todo creo que polos 5 tiros libres que debe levar anotados o Fútbol Club Barcelona, checaremos ahora na estatística oficial, de 15 puntos, é dicir, que sin o tiro libre, sin as segundas oportunidades, pois sería moito máis difícil producir a nivel ofensivo o equipo de Jasikevičius. Espectacular o primeiro cuarto no Pazo dos Deportes. O que chegamos con resultado de Río Brogan 26, Barça 15.
Marzo Saúde Fisioterapia, la clínica de los deportistas de élite lucense. Si ellos confían en nosotros, ¿por qué no lo vas a hacer tú? Ven a conocer todos nuestros servicios. Fisioterapia, podología, enfermería, sala de valoración y de tratamiento, estética, gimnasio y hasta spa. Además, cada vez que nos visites estarás ayudando a quien más lo necesita. Parte de nuestros beneficios se destinan a un fin social. Te esperamos en Castro Verde, Lugo, en la calle Rosalía de Castro, número 49. Ei, es opositor? Escoita, porque isto vaiche interesar. Sergas, convocadas 1070 prazas de enfermaría, inscripción aberta ata o 15 de xullo. Xunta, convocatorias inminentes de auxiliar administrativos, subalternos, coidadores, auxiliar de clínica A1, A2... Aproveita esta oportunidade. En Nos Oposicións preparamoste para conseguir unha praza. Ofrecémosche unha preparación flexible, con clases presenciais e virtuais. Campus virtual onde poder ver as clases gravadas e unha nova app para facer test dende calquera dispositivo móvil. Infórmate sen compromiso en calquera centro Nos. Nos Oposicións, experiencia e innovación na formación de opositores. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. Vivindo a tope o partidazo que está facendo de momento o Río Brogan, con todas as baixas, con todos os problemas, imponiéndose o actual campeón e líder tamén da Liga Andesa, o Barça, por 11 puntos de diferencia, 26-15. Balón para Mahalbasi, lanza Mahalbasi, canasta tripla, canasta de Marzo Saúde para Racim Mahalbasi. A punto a máis, a diferenza tamén está na liña de 3-0 de 8 o Fútbol Club Barcelona, o remate do primeiro cuarto. Agora Abrines saindo nese man a man, anota primeira. Como está Alex Abrines neste tramo final de temporada? E despois falábamos do tiro libre, 5 de 7 Barcelona no primeiro cuarto, 5 puntos, 2-15 totais, chegaron dentro 4-60. Agustín Ubal sale na axuda na súa defensa. Smith deixa para Sergi, de nuevo Agustín Ubal, se quere hacia dentro. Ubal se leva o tapón de Roland Smith e xoga Abrines para Jokubaitis, de novo Alex Abrines completamente liberado, canasta tripla de Abrines. Mala defensa, mala comunicación na transición defensiva, non gasta ninguna falta. E Abrines totalmente liberado, é certo que a 7 metros, pero según está, puro especialista. O especialista completamente só. 3-6 de inicio neste segundo cuarto. Balón para Sergi, o que lanza Lukovic non entra, pero Agustín Ubal cae de recaptura o rebote. Canasta de Agustín Ubal, que le cae moi ben a Salamigilio polo que vexo. Primeiros puntos para Agustín Ubal, 31-21. Abrines, penetración de Abrines, ten que sacar para Roland Smith, lanzamento de Smith, tripla. Pois Paco aí era ten que se chegar antes Lukovic. É que Lukovic ten que ter as mans arriba, non telas abaixo cando o balón chega á esquina. Falábamos do 0 de 8 no primeiro cuarto, 3 de 3 neste segundo período. No inicio, o Fútbol Club Barcelona, 2 de Abrines e esta de Roland Smith. E agora técnica de Asíquevicius, porque leva... Pero ten que valer a canasta de Ubal. Non Pitou na antes. Sí. É que si non beneficia o infractor, Claro, non sei se a ver non sei se lla darán, non o teño claro, realmente pita antes. Eu creo que tamén, pero que pasa que porque bueno, si interpreta que xa deu paso. E Asíquevicius leva protestando, sobre todo dentro da acción de que dan continuidade banda 4 puntos seguidos para Ubal. Vaya canasta de Ubal. E Asíquevicius protestando e segue a protestar, cabreadísimo o adestrador lituano. Eu creo que dende a situación da continuidade que lle deu esa acción de media pista co 3+1 de Sergi Quintela, non deixou de protestar, de queixarse, segue a falar cos colexiados. Creo que estaba a protestar Paco Manexo, que Agustín Ubal tiña o balón por debaixo da súa por riba da súa palma, que o collera por debaixo nesa situación de media distancia que finalizou, pero máis que por esa situación en concreto, creo que por a reiteración de todas as protestas que levan nos últimos minutos. Pues Sergi Quintela, que anota o lanzamento da técnica, o tiro libre. Obreo outra vez 10 puntos por enriba, 34-24. Xogando Jokubaitis, defendido por Eric Quintela. De novo Jokubaitis, volve a toparse diante a Eric.
Bo traballo de Eric. Falta de clara Mahalbasic, de Mahalbasic. sí, clara, porque o agarra e aparta a Sanli. Estálle tanto bloqueo como rebloqueo Paco con Jokubaitis, pasoullo Eric Quintela moi por detrás, incluso de cuarto por detrás do propio Mahalbasic. E segue a rotar. Aparece Jankovic agora en posición de 5, Mahalbasic ao banco. O Brogan agora cos dous irmáns Quintela, Kokachinas, Lukovic e Jankovic. E semella que se van a poñer en zona 2-3 nesta situación de fondo. Veremos se é solo co fondo. O Jokubaitis con algún problema 5 segundos. Sacar, 5 segundos. Perda de balón, a situación de… Falámoslo no partido fronte a Gran Canaria, que o uso de defensas alternativas por parte de Belko Mersic era moi bo resultado nas illas. E agora nesta primeira posesión que debuxa 1-2-3 na situación de fondo do Barcelona, gañan a perda. Bueno, por el momento moi bo traballo do Río Brogan en todos os aspectos. A pesar de todo, gañando por 10 puntos de diferencia, 7:40 para chegar ao remate da primeira metade. E o balón para Sergi Quintela con Eric. O bloqueo de Jankovic non. O pide máis lonxe Eric Quintela no lado que yo cambie de ángulo. Aí sigue Eric, que recibe un empurrón que non ven os colexiados. Continúa o base lucense, lanza de 3. Canasta tripla de Eric Quintela. Contra Taboleiro. Canasta de Marzo Saúde. O ataque non estaba a ser nada claro, nada cómodo. Non se entenderon sobre que ángulo de bloqueo directo buscaban traballar en media pista prácticamente, pero esa pequena dose de fortuna sonriu a Eric Quintela. Agora a resposta con ese flotter, con ese tiro en carreira de Calates. Canasta do base do Barcelona, 4 puntos para el Eric Quintela, muy presionado por Calates. Continúa Eric detrás Calates, Eric, al final vai a ser Calates que lle rouba o balón. Paco, son dúas posesións nas que Eric Quintela está gastando moitísimo dribbling, moito bote. Calates non anota, o rebote para Sergi. E de novo posesión para Brogan, 37-26, recobra o Brogan, por certo, que foi a súa máxima diferencia. No, creo que tuvo un máis 14, Paco. Logo miro. O balón para Sergi. Continúa Sergi por encima de Muy Salin, difícil, era moito. mala decisión. Moi grande Salin. Nicola Provitola, falta de Lukovic. É unha boa falta porque a transición defensiva prácticamente era de 4 homes, porque Sergi Quintela quedara moi por detrás desa situación. Ten que parar o balón con la Provitola. Marco Lukovic sabe que o vai atacar, moito mellor gastar a falta. Segunda de equipo. E volta Kalinowski por Sergi. É certo, a máxima diferencia do Brogan foi de 14, 29-15 o inicio deste cuarto. Vai a sacar de novo o Barça, vai no facer Nico Calates. Nico. Balón para Smith. Alex Abrines sale na axuda Jankovic. Vai tarde Jankovic. A primeira e a terceira do Brego, non? Sí, terceira de equipo. Quedan aínda 6 minutos e 9 segundos para o remate da primeira metade. Vai a sacar Calates da liña lateral. Quería xogar con Roland Smith, estivo atento aí Lukovic. O balón para Salin. Este con la Provitola de novo Salin. Aí emparexado con Sergi Quintela. Boa axuda por liña de fondo. Lukovic, pero non vai a Falta en ataque de Calates. Calates. Sí, porque na axuda por liña de fondo, 2 contra 1 a Salin en poste baixo. Calates buscaba meterlle a pantalla para liberar o tirador da esquina oposta que buscaba ese pase, estaba en movimento e para o partido creo que Sabrina de Siquevicius. Hai tempo morto que pediu Mersic. Mersic por o que dixeron por megafonía. Veremos ahora no electrónico a quen lle marcan o tempo morto, sería un pouco raro. Bueno, prácticamente 6 minutos para o remate da primeira metade. Río Brogan 37, Barça 25. ¿Mala visión? ¿Ojos cansados? Sabemos de lo que nos hablas. Déjanos ayudarte. En la consulta del Dr. Iglesias nos preocupamos por tu salud visual. Contamos con los mejores recursos en cirugía ocular y si algo nos caracteriza es la atención personalizada. Cuéntanos tu problema. Nosotros le pondremos solución. Consulta del Dr. Iglesias en el Hospital Polusa, Lugo. Porque cuidar de tus ojos es cuidar de ti.
Na súa mesa que non falte a carne de Carnicerías Montes. En Carnicerías Montes esforzámonos en buscar os mellores exemplares mercando a pequenos gandeiros reses coidadas de xeito natural. Temos o mellor cordeiro, cabrito, capón, carne de potro e, por suposto, tenreira. Se lle apetece un cocido, tamén temos a mellor carne de porco, cachuchas, lacón, morros, soá e moito máis e de excelente calidade. Probe a nosa especialidade de elaboración propia de forma artesanal sin conservantes nin colorantes. Cabeza de porco prensada, lacón prensado e orella. Achéguese ás nosas tendas, temos servicio a domicilio, Carnicerías Montes en Lugo e Taboada, ou faga as súas reservas no 606 233 950, 606 233 950, e síganos nas nosas redes sociais Facebook e Instagram, ou en carniceriasmontes.com. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. Sí, comentar, Paco, que o tempo morto finalmente de Mersic, sí. Era un poquinho estrano o timing de gastar o tempo morto, supoño que quería axustar algo a nivel defensivo. Importante, sí. Porque seguro que volte unha razón, ¿no? Bueno, Sergi Quintela, penetración de Sergi, canasta por encima de Sali, e moito mérito canastón de Sergi Quintela. E moito mérito tamén de Jankovic, de feito creo que Sergi Quintela agradecía porque Jankovic impide que Sanli poda rotar o suficiente para protexer mellor aro e de aí que tuvera máis camiño libre o xogador galego. Balón para… Falta en ataque la Provitola. Pasou por riba agresivo Sergi Quintela esa situación de bloqueo directo e co antebrazo co cóbado apartou no internacional argentino. Pois oye, Paco, porque son máis 13 posesión, podería ter unha nova máxima o Río Breogán. Balón para Sergi Quintela. 39-26. Sí, gañando Río Breogán. Están escoitando ben. Balón para Tyler Kalinowski. Kalinowski faise sitio, lanza Kalinowski, non vai entrar, pero o rebote que o pelexaba o Breogán cae finalmente nas mans de Nicalates. Aí vai o xogador grego. Tapón de Cáchinas. Tapón de Cáchinas. Pelexando o Breogán, pelexando todo o equipo. Qué implicación, qué traballo, porque a diferencia física tamén se nota, Edgar. Sí, pero estivo moi ben además Cáchinas nesa situación para chegar a puntear, a taponar o lanzamento e volven a insistir nas saídas de indirecto de Kalinowski, que tivo tantos problemas Barcelona para defender. E un chisquiño de sorte tamén para non perder o balón, pero só quedan 2 segundos. Lanza Sergi, non entra porque se esgotaba la posesión, lanzó desde 8,5. Balón para Provitola, Calates. Non ten moita confianza Calates. Non, porque ademais os 2 tiros totalmente abertos e liberados que tivo errounos e agora… E ademais o Valle claramente nos 5 partidos optou por deixar liberado a Calates. E de feito o Río Breogán está a facer eso bastante tempo. Cáchinas, o que falábamos no inicio do partido, danlle moitísimo espazo para impedir sobre todo e dificultar que el poda pasar o balón, encontrar cortes. E ollo porque la… ¡Uy! ¡Oh! ¡Qué canastón de Jankovic! O que nunca víramos nesta tempada do xogador serbio. Pero hai unha cousa que eu creo que a Jasikevičius non lle pode gustar, que é que Sanli entra case a unha finta de tiro dende a liña de 3 de Jankovic. Agora excelente Sergi Quintela pechando rebote fronte a Brines. Como está o Río Breogán? Bueno, pois que vamos a dependencia o que ten. Balón para Tyler Kalinowski. Xoga con Cáchinas. De novo Kalinowski. Kalinowski con Lukovic, queda 4 segundos. Lukovic aí podría non habería moito máis tempo. 4 segundos. O problema é que o ataque estivo mal estructurado dende o inicio. Agora outra vez Cáchinas protexendo aro, impedindo que la Provitola pudiera finalizar. El traballazo de Cáchinas. A outro día en Canarias. Claro, esos puntos son 2 puntos. Falta la Provitola, no. Sí, 8 segundos. 8 segundos, sí. Campo. Vaya a recuperar. Voltan Eri y Iván Cruz, 41-28. No. 41-26, máis 15, nova máxima para o Río Breogán. Hubo un pouco por adiantado polo que ven agora. 41-26 a 3 minutos 8 segundos. É que o Breogán Ser vai por diante de Movistar, evidentemente, sempre. O balón para la Provitola, xogando con Calates. Está Piero Oriola en cancha. Outra vez aquí no Pazo, a falta, sí, de Eric. Piero Oriola, falta personal de Eric. Que lembremos, visitó este pabellón en LEP algunha que outra ocasión. Temporadón aquel que fixera en Huesca, un Piero Oriola, ademais, que o Río Breogán intentou incorporar tamén. Pero que non hubo xeito.
É o que teñen os xogadores que queren cobrar. É unha costumbre fea, pero falo daqueles anos Lev, el decidiu un sitio onde Puidera individualmente tuvera máis importancia, máis peso, e lóxicamente foi unha decisión que lle saliu perfecta. ¡Oye! ¡Ay! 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 Lo que estamos viendo. ¡Ay! Que lo teníamos escondido. Que no queríamos enseñarlo. Que queríamos tenerlo ahí para que no se nos vaya. ¿Qué está haciendo Jankovic, Edgar? Correu a pista excelente. 43-26. Que no te lo crees, di la verdad. Non, é moi difícil de creer que o Río Breogán este máis 17. E así que Vicius agora sí para o partido. Festa rachada agora mesmo no Pazo Universitario. Bueno, pois quedan 2 minutos 44 segundos no Pazo dos Deportes. Atención ao resultado, atención ao marcador. Río Breogán 43, Barça 26. Nutrición deportiva en Lugo para cualquier deporte y edad. Cambio de hábitos y educación nutricional para un cambio duradero. Sonia Boado y Ricardo Estevez, dietistas nutricionistas especializados. Baloncesto, fútbol, halterofilia, crossfit, piragüismo, vóley. También deportistas vegetarianos o veganos. Mejora tu rendimiento, composición corporal o bienestar. Te esperamos en Calle de la Reina, Portal 79, tercero E. ¿Cocinar y perderte el partido? No. Deja que os cachivaches lo hagan por ti. Sin levantarte del sofá. Llámanos al 982-220099, elige el arroz que te apetezca y nosotros te lo llevamos a casa. Disfruta cada partido con nuestra auténtica cocina, porque la victoria sabe mejor con el paladar contento. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. Paco, fai Mersic exactamente o mesmo que fixera en Gran Canaria, a 2-2-1 en 3/4 de pista para refuxiarse na zona tras tempo morto ao adestrador rival. Veremos que tal lle sae. De momento impide a canastra, pero queda liberado na esquina. Kuric erra, outro rebote ofensivo. As zonas tamén teñen estes problemas. É máis difícil pechar o rebote. Ahí tenemos a Jokubaitis con muchísimos problemas el Barça. Roba balón Eri, volve a recuperar Jokubaitis. O que se vai para dentro de Hayes, lanza Hayes. Outro erro máis. Nota, o rebote vai a ser para que falta de Hayes. Jankovic. E falta de Nigel Hayes. Falta de Hayes. ¡Guau, Jankovic! Pero ¿qué está facendo Jankovic? ¿Dónde estabas? O que sí, queda moi claro, Paco, que o Río Breogán a nivel de enerxía está a poñer bastante máis que o Fútbol Club Barcelona. Está a ser esa situación chave para que o partido esté desenrolando, desenvolvendo nestas circunstancias. O equipo lucense de 11 e o Pazo de 10. ¡Qué ambientazo en estos momentos no Pazo dos Deportes! O balón para Tyler Kalinowski. 43-26, atención al resultado. Eric Quintela, Tyler Kalinowski, Jankovic, vaya a controlar Jankovic, José Jankovic, que atire, que va a meter. Ahí está, hay que tirar, hay que meter, que lo teníamos ahí escondido. 6 puntos no segundo cuarto de Jankovic. ¿Pero qué puntos? E 5 puntos contra Taboleiro. Aquí la tripla de Eric Quintela, agora esta dentro a media distancia. Esa pequena dose de fortuna que é necesaria sempre para vencer a estos super equipos na Liga CB. E outra vez na Provitola, forzando moito esa situación. Jankovic, sube o balón Jankovic, deixa para Eric, él se vai para dentro, quere xogar interior, e aí a falta personal de Jokubaitis, e vale a canasta de Lukovic, vaya a ver adicional, vale a canasta, qué barbaridade o que estamos vendo hoxe aquí no Pazo dos Deportes. Que primeiro tempo do Río Breogán. Eu non sei se van a aguantar as forzas, non sei se van a aguantar este ritmo, pero que se pode pedir máis este equipo? Nada, e como están Bel Hayes e Sanam Musa ao lado do banquiño disfrutando como 2 seareiros máis unha primeira parte para enmarcar, oye Paco, e que son 26 puntos os que leva anotados o Barcelona, 11 en 9 minutos de segundo cuarto. Moi difícil de ver isto entre un equipo de tantísimo caudal e calidad ofensiva. Nota adicional Iván Cruz. Anotó adicional Marko Lukovic. Son os seus 3 primeiros puntos no partido. Outra vez as mesmas normas que a zona, tras tiro libre
outra vez a 2-3. Balón para Kuric. La Provitola outra vez para dentro. Cáceres facendo un trabajo tremendo. Triple que non entra. O rebote para Hayes con Connie Higgins. Aí temos o afillado de Michael Jordan. P de Jankovic. De Sergi Quintela. Moi boa defensa do Breogán. Sí, falamos antes que coas zonas moitas veces o rebote ofensivo é máis difícil de pechar, posto que non tes unha referencia clara. Estaba atacando, atacou 3 homes o Barça, e gracias a ese rebote ofensivo pois ainda están tendo máis opcións, porque é verdade que as súas porcentaxes están a caer constantemente. Bueno, o Barça que non anota desde o minuto 13. O balón para Curry, rompe agora a racha, pero bo apuntamento que nos facía Sara. 48-28. A canasta foi de Kuric, que si teño ben apuntado, creo que é a súa primeira canastra, sí. É a súa primeira canastra. Sí, porque raras triplas que tentara no que vai de partido, e agora perda de balón de Eric Quintela, a carreira. Isto é o que non se lle pode permitir ao Barcelona, castigar as túas perdas. Tempo morto de Mersic para preparar algo nestes 9 segundos, 8 e 9 décimas concretamente, que restan de primeira metade. Bueno, pues tempo morto que solicita o adestrador do Brogan. Quedan 8 segundos 9 décimas para chegar ao remate da primeira metade. Tremendo, espectacular o traballo que fixo o Río Brogan hasta agora. O conxunto lucense que gaña por 18 puntos de diferencia. Río Brogan 48, Barça 30. Asistencia e prevención para a saúde. Traballo e asesoramento en equipo. Multidisciplinarios e involucrados nos hábitos de vida saudable. Así somos, así é Clínica Concepción Arenal. Visítanos no 15 da Rúa Concepción Arenal, Lugo, ou contáctanos no 982 28 0150. Porque a túa saúde impórtanos. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. 48-30. Restan 8 segundos 9 décimas. O balón para Brogan. O público que eu creo que ainda non se creo que está vendo hoxe na cancha do Pazo. Estaba mirando as estatísticas oficiais. 3 de 15 dende a liña de 3 o Fútbol Club Barcelona. Os 3 que anotou foi abrindo este segundo cuarto. 3 de 7 consecutivo. Non volveu visitar o tiro libre. 5 de 7 segue a ter. E agora Jankovic, que buscaba outra vez atacar de cara, a piques de perder o balón. Sí. Esta saída é moi bella, Esa saída vai a sacar Sergi, non saca, deixa o balón fora do campo, que é o único sitio onde se permite. No saque de fondo hai que sacar. Bueno, pois quedan 4 segundos. Vai a lanzar Jankovic, que vai pasar, pois non anota. Pero chegamos ao remate da primeira metade. Absolutamente inesperado o que estamos vendo no Pazo dos Deportes. 48-30, e es que non aprendemos, Edgar. Empezamos a primeira xornada falando de que o Tenerife iba a ser superior ao Brogan. O Brogan lle pega un repasazo, que o Brogan non se vai a meter na Copa, métese na Copa. Se lesiona Musa e trae ben, non volven a gañar. Bueno, pois aí os temos. Como vamos a dubidar deste equipo? Sí, un más 18 descanso. Eu creo que algo que ninguén dos que estamos no Pazo Universitario teríamos pensado cando entrábamos na instalación, e sobre todo o que falamos, ese nivel de enerxía, de actividade que está sendo algo chave para desenrolar a un Fútbol Club Barcelona, que é certo que non está a ter un bo acerto, pero esa é a necesidade que ten Río Brogan para poder superar pois a equipos que teñen os orzamentos máis altos do baloncesto europeo, que non teñen tampouco un gran día a nivel ofensivo, pero esa enerxía, ese traballo atrás é moi importante. A partir de aí, bueno, podendo correr, con algún factor xe que aparece como Jankovic anotando 6 puntos no segundo cuarto, cas triplas de Kalinowski. Bueno, de momento creo que non se lle pode pedir nada máis ao equipo de Veljko Mrsic. Non se pode pedir, pero nada máis. Que implicación, que traballo, que esforzo, pero ademais que ben se está plantexando o partido. Xa nos deixou Veljko Mrsic asombrados co traballo que se fixo frente ao Gran Canaria, como
o Brogan tácticamente afrontou o partido, como supo respostar en cada momento, e hoxe é verdad que a primeira parte pues 3/4 do mismo. Sí, tal cual, agora mesmo é un equipo que retomou, creo que certa confianza perdida cas baixas de Belgense e Musa, que lóxicamente desubican un pouco a todo o plantel. Veremos tamén o inicio do terceiro período. Creo que o Fútbol Club Barcelona vai elevar aínda máis o listón de contactos, de nivel defensivo, porque non quero estar dentro desas 4 paredes, porque o cabreo de Jasikevičius que amosou diante de todo o mundo non sei se será aínda maior internamente cos seus xogadores. Bueno, eu non sei o que vai a pasar no segundo tempo, porque o Barça é un equipazo, ou como tú dis agora, bueno, pues máis ou menos nos podemos imaginar o que está a suceder no vestiario do conxunto catalán. Tampouco sei hasta onde vai aguantar físicamente o Brogan co esforzo que están realizando, pero de momento xa digo, esta primeira parte está ou vai a estar nese arquivo que vamos a ter esta tempada, co partido de Manresa, co partido de Valencia, co partido de Tenerife, con tan bons partidos que temos disfrutado nesta tempada. Bueno, pois tempo de descanso no Pazo dos Deportes. Escoiten ben, Río Brogan 48, Barça 30. Marzo Saúde Fisioterapia, la clínica de los deportistas de élite lucense. Si ellos confían en nosotros, ¿por qué no lo vas a hacer tú? Ven a conocer todos nuestros servicios. Fisioterapia, podología, enfermería, sala de valoración y de tratamiento, estética, gimnasio y hasta spa. Además, cada vez que nos visites estarás ayudando a quien más lo necesita. Parte de nuestros beneficios se destinan a un fin social. Te esperamos en Castroverde, Lugo, en la calle Rosalía de Castro, número 49. Ei, es opositor? Escoita, porque isto vaiche interesar. Sergas, convocadas 1070 prazas de enfermaría, inscripción aberta ata o 15 de xullo. Xunta, convocatorias inminentes de auxiliar administrativo, subalternos, coidadores, auxiliar de clínica A1, A2... Aproveita esta oportunidade. En Nos Oposicións preparamoste para conseguir unha praza. Ofrecémosche unha preparación flexible, con clases presenciais e virtuais. Campus virtual onde poder ver as clases gravadas e unha nova app para facer test dende calquera dispositivo móvil. Infórmate sen compromiso en calquera centro Nos. Nos Oposicións, experiencia e innovación na formación de opositores. ¿Mala visión? ¿Ojos cansados? Sabemos de lo que nos hablas. Déjanos ayudarte. En la consulta del Dr. Iglesias nos preocupamos por tu salud visual. Contamos con los mejores recursos en cirugía ocular y si algo nos caracteriza es la atención personalizada. Cuéntanos tu problema. Nosotros le pondremos solución. Consulta del Dr. Iglesias en el Hospital Polusa, Lugo. Porque cuidar de tus ojos es cuidar de ti. Na súa mesa que non falte a carne de Carnicerías Montes. En Carnicerías Montes esforzámonos en buscar os mellores exemplares mercando a pequenos gandeiros reses coidadas de xeito natural. Temos o mellor cordeiro, cabrito, capón, carne de potro e, por suposto, tenreira. Se lle apetece un cocido, tamén temos a mellor carne de porco, cachuchas, lacón, morros, soá e moito máis e de excelente calidade. Probe a nosa especialidade de elaboración propia de forma artesanal sin conservantes nin colorantes. Cabeza de porco prensada, lacón prensado e orella. Achéguese ás nosas tendas, temos servicio a domicilio. Carnicerías Montes en Lugo e Taboada ou faga as súas reservas no 606 233 950 606 233 950 e síganos nas nosas redes sociais Facebook e Instagram ou en carniceríasmontes.com. Nutrición deportiva en Lugo para cualquier deporte y edad. Cambio de hábitos y educación nutricional para un cambio duradero. Sonia Boado y Ricardo Estevez, dietistas nutricionistas especializados. Baloncesto, fútbol, halterofilia, crossfit, piragüismo, vóley. También deportistas vegetarianos o veganos. Mejora tu rendimiento, composición corporal o bienestar. Te esperamos en Calle de la Reina, Portal 79, tercero E. ¿Cocinar y perderte el partido? No. Deja que os cachivaches lo hagan por ti. Sin levantarte del sofá. Llámanos al 982 220099, elige el arroz que te apetezca y nosotros te lo llevamos a casa. Disfruta cada partido con nuestra auténtica cocina, porque la victoria sabe mejor con el paladar contento. Asistencia e prevención para a saúde. Traballo e asesoramento en equipo.
Multidisciplinarios e involucrados nos hábitos de vida saudable. Así somos, así é Clínica Concepción Arenal. Visítanos no 15 da Rúa Concepción Arenal, Lugo, ou contáctanos no 982 28 0150. Porque a túa saúde impórtanos. Marzo Saúde Fisioterapia, la clínica de los deportistas de élite lucense. Si ellos confían en nosotros, ¿por qué no lo vas a hacer tú? Ven a conocer todos nuestros servicios. Fisioterapia, podología, enfermería, sala de valoración y de tratamiento, estética, gimnasio y hasta spa. Además, cada vez que nos visites estarás ayudando a quien más lo necesita. Parte de nuestros beneficios se destinan a un fin social. Te esperamos en Castroverde, Lugo, en la calle Rosalía de Castro, número 49. Salud, mami. Lo que no sirve que no estorbe. Te metiste a tu gol por torpe. Te quedó grande este torque. Ya no estoy pa' que de mí te enamores, baby. Sin visa ni pasaporte. Mandé tu falso amor de vacaciones. Pa' la mierda y nunca vuelvas, que todo se te devuelva. No, de lo que me hiciste si no te acuerdas. No me vuelvas a llamar, que hasta boté el celular. De lo tóxico que eres, se volvió perjudicial. Lo que se va, conmigo no te equivoqué. Pa' parquearme, tengo uno que está listo pa' llevarme. El segundo está esperando en el hotel y el tercero lo conozco esta noche. No me llames que mi número cambié. Si quieres que te lo dé, llamo un 800 jódete. No sé si me escuchaste. No me llames que mi número cambié. Si quieres que te lo dé, llamo un 800 jódete. No me vuelvas a llamar. En el intento, lo hiciste ver como que perdiste el tiempo. Quedaste bien porque lo mío ni lo cuento. Te veo en las redes, no puedo creerlo, qué pena de ti. Yo que fui buena y tú que gonorrea pagándome así. Rata de dos patas, lo digo Paquita, un animal rastrero que se come todo lo que se atraviesa. Diablo, tú eres un juez. El Breo se vive aquí. En Radio Lugo. No paso señor los Basanta. deportes sales. Sí, ibas a decir algo. Nada, como no decías nada. Bueno, porque estaba aquí atento a otras cosas. Pues tiempo de descanso. No paso los deportes, pero que queren que les diga que, para que me crean, que o Brogan vai gañando por 18 puntos de diferencia a todo un Barça 48-30, primeiro tempo realmente con moi pouquiñas cosas que se podan decir en contra do que fixo o Brogan, se acaso esos problemas no rebote ofensivo que por outra parte completamente lóxicas pola diferencia física entre un e outra plantilla, pero es que a partir de aquí o planteamento do Brogan, os cambios tácticos de Belko Mirsic, a defensa zonal, incluso presionando en 3/4 despois do tempo morto de Jasikevicius, o acerto do equipo, a loita, a implicación, todo está sendo realmente positivo. Es que de outro xeito non se podría explicar que o Brogan fora gañando por 18 puntos de diferencia o equipo azulgrana. Cal é a pregunta? A pregunta é que vai acontecer agora. Quedan 20 minutos
20 minutos son moi longos en baloncesto, e máxime cando estamos falando de dúas plantillas con unha diferencia de nivel tan importante como hai entre o Breogán e, evidentemente, o Barça. Pero o que deixaron claros de Bercomersi é que aquí non vai haber rendición, que o Breogán vai a loitar hasta o último segundo, e que se o Barça quere asegurar hoxe o primeiro posto da Liga Endesa, vai a tener que mellorar, pero sobre todo vai a ter que traballar moito e moi duro. Tempo de descanso no Pazo 2 de Deportes. Lembren, Río Breogán 48, Barça 30. Marzo Saúde Fisioterapia, la clínica de los deportistas de élite lucense. Si ellos confían en nosotros, ¿por qué no lo vas a hacer tú? Ven a conocer todos nuestros servicios. Fisioterapia, podología, enfermería, sala de valoración y de tratamiento, estética, gimnasio y hasta spa. Además, cada vez que nos visites estarás ayudando a quien más lo necesita. Parte de nuestros beneficios se destinan a un fin social. Te esperamos en Castroverde, Lugo, en la calle Rosalía de Castro, número 49. Ei, es opositor? Escoita, porque isto vaiche interesar. Sergas, convocadas 1070 prazas de enfermaría, inscripción aberta ata o 15 de xullo. Xunta, convocatorias inminentes de auxiliar administrativo, subalternos, coidadores, auxiliar de clínica A1, A2... Aproveita esta oportunidade. En Nos Oposicións preparamoste para conseguir unha praza. Ofrecémosche unha preparación flexible, con clases presenciais e virtuais. Campus virtual onde poder ver as clases gravadas e unha nova app para facer test dende calquera dispositivo móvil. Infórmate sen compromiso en calquera centro Nos. Nos Oposicións, experiencia e innovación na formación de opositores. ¿Mala visión? ¿Ojos cansados? Sabemos de lo que nos hablas. Déjanos ayudarte. En la consulta del Dr. Iglesias nos preocupamos por tu salud visual. Contamos con los mejores recursos en cirugía ocular y si algo nos caracteriza es la atención personalizada. Cuéntanos tu problema. Nosotros le pondremos solución. Consulta del Dr. Iglesias en el Hospital Polusa, Lugo. Porque cuidar de tus ojos es cuidar de ti. Na súa mesa que non falte a carne de Carnicerías Montes. En Carnicerías Montes esforzámonos en buscar os mellores exemplares mercando a pequenos gandeiros reses coidadas de xeito natural. Temos o mellor cordeiro, cabrito, capón, carne de potro e, por suposto, tenreira. Se lle apetece un cocido, tamén temos a mellor carne de porco, cachuchas, lacón, morros, soá e moito máis e de excelente calidade. Probe a nosa especialidade de elaboración propia de forma artesanal sin conservantes nin colorantes. Cabeza de porco prensada, lacón prensado e orella. Achéguese ás nosas tendas, temos servicio a domicilio. Carnicerías Montes en Lugo e Taboada ou faga as súas reservas no 606-233-950 606-233-950 e síganos nas nosas redes sociais Facebook e Instagram ou en carniceriasmontes.com. Nutrición deportiva en Lugo para cualquier deporte y edad. Cambio de hábitos y educación nutricional para un cambio duradero. Sonia Boado y Ricardo Estevez, dietistas nutricionistas especializados. Baloncesto, fútbol, halterofilia, crossfit, piragüismo, vóley. También deportistas vegetarianos o veganos. Mejora tu rendimiento, composición corporal o bienestar. Te esperamos en Calle de la Reina, Portal 79, tercero E. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. E que maneira de vivilo, porque o Barça vai perdendo frente ao Río Breogán por 18 puntos de diferencia. 48-30 vai empezar a segunda parte. O Barça con Corey Higgins, Nicolás Provitola, Roland Smith, Brandon Davis e Alex Abrines. Higgins o que tengo balón. Zonas no Breogán a 2-3 iniciando este terceiro cuarto. Volta a zona Breogán, o lanzamento de Higgins que non vai a entrar. O rebote para Iván Cruz. Eddie Quintela para Kalinowski. Como presiona la Provitola Kalinowski. Kalinowski deixa para Eddie, lanza Eddie, non entra, lástima. O rebote ofensivo para que va a haber falta dun xogador do Barcelona. De la Provitola, segunda. A segunda falta de la Provitola. Seguirá xogando, por lo tanto, Río Breogán. Iván Cruz
para Sacco, Mete un problemas problema. para sacar, recupera o Barça. Sí, sobre todo porque é certo que apremiaban ao mellor os 5 segundos para sacar, pero darlle o balón para iniciar a situación ofensiva a Sacco na esquina non é a mellor das decisións Eu posibles. creo que yo deu porque non vio outra posibilidade. Balón para Higgins. Higgins con Cáchinas. Aí temos o estadounidense, deixa para Abrines, este non vai errar, non, canasta tripla Terceira de tripla Abrines. para el sen erro. E Corey Higgins capitalizando un pouquiño máis ao nivel ofensivo, ten a Cáchinas agora con el, porque Cálates está no banco. Foi de 2 a canasta de Abrines. Pois deron ya pisando e agora falta de Alex Abrines tamén sobre Kalinowski. Pois queda en 2 as triplas de Abrines. O marcador 48-32 vai a sacar Eric Quintela dende a liña lateral, vai lo facer para Kalinowski. Eric Quintela. O balón para Tyler Kalinowski. O bloqueo de Sacco, Kalinowski Segunda. rompe outra vez Abrines. Estivo inteligente porque Jordan Sacco ainda tarda un pouquiño en buscar esa situación de pick and roll, de bloqueo directo. E Kalinowski que fai en canto inicia o movimento de subida para poñer o bloqueo saque, atacar ao lado contrario, atacar o rellec, buscar a cadeira a Alex Abrines, e aí non estivo suficientemente ben o desplazamento lateral do mallorquín. E segunda falta para él. Balón para Jordan Sacco con el Davis. Jordan Sacco, aí temos a Jordan Sacco. Era un dos poucos de Jordan Sacco. Un dos poucos que faltaba por sumarse a nivel ofensivo a este Río Breogán. As dúas faltas están cedo no primeiro cuarto. E o que estamos a ver, Corey Higgins capitalizando moito o ataque do Fútbol Club Barcelona. E agora vai haber falta e vale a canasta de falta Corey de Cáchinas, creo. Higgins. E a falta de Eric. No, de Eric Quintela, na axuda, uso das mans. A segunda de Eric. O punto número 4 para Corey Higgins, que está claro que asumindo xa o papel de líder, Sí, ahora, sobre todo estas primeiras posesións, están querendo xerar a partir del como manexador, situacións de bloqueo directo. No tiro libre tamén anota. E sobre todo tamén porque para o Barcelona é moi importante que el chegue en canto bom momento. antes colle ritmo competitivo moito mellor. E ollo para pasar media pista outra vez con problemas. Balón para Cáchinas, lástima, metió a llamado Brandon Davis. Roland Smith para Abrines, Abrines deixa para Brandon Davis. Davis lanza de 3, non vai entrar, o rebote para Iván Cruz. Sigue con bastante desatino dende a longa distancia o equipo de Jasikevičius. Mentras eso chega a suceder no partido, máis opcións vai ter Río Breogán. Balón para Iván Cruz, lanza de 3 Iván, lástima, non entra. O rebote para Corey Higgins, están todos os lados. Continúa Corey Higgins, deixa para Abrines, saliu, ven aí Kalinowski. Corey Higgins amenaza pero non tira. Ven a defensa do Breogán, gaña, sin embargo, Corey Higgins a liña de fondo, non anota. O rebote para Kalinowski, 50-35 no marcador. Kalinowski que corre, Kalinowski. Va a entrar, no, pero no. ¡Ay! A terceira. Dos máis un. Sí, a terceira vale. A terceira ou a canasta cuarta. de Iván Cruz. E ademais vai haber falta persoal de Brandon Davis, terceira. Está Sanli preparado. No, de Higgins. Pues vai a cambiar a Brandon Davis igual. Volta internacional turco Sanli aquí a pista. A segunda de Higgins. E senta a Cáchinas. E entra Sergi Quintela a xogar con 3 pecanos. Iván con una línea de tiros libres para intentar anotar o adicional. Erra o xogador do Breogán. 52-35. Sanli. Mala defensa. Abrines. Tripla de Abrines. Moi mala defensa de Río Breogán nesta posesión. Outra vez totalmente aberto e liberado a Pesquedos Abrines. E non vai perdonar. Bueno, pois Eric Quintela a falta de Roland Smith. Están os colexiados dando amplitude nas continuacións. En canto está casi o primeiro paso, xa están dando acción continuada. Eu creo que hai que manter un criterio. Se tacho o partido. Cadena por Vitola, claro. Cada de Sergi Quintela. E agora está outra máis. Quenda de tiros libres para Eric Quintela. Bueno, pues os tiros libres que todo é importante, claro, cando tens que gañar un equipo como Barça
Eric Quintela aproveita o primeiro, 8 puntos para él. Segundo lanzamento para o xogador lucense que non anota. O rebote para o propio Eric. Eric Quintela. Equivócase, trabuca a decisión. Pero vai recuperar o balón outra vez. E insiste Eric Quintela. Pero creo que agora con bo criterio empezar a xogar un punquillo máis longo. Bueno, 53-38. Sigue Eric, quedan 9 segundos de posesión. Eric Quintela, lanza de 3, non vai a entrar. O rebote agora sí para Alex Creo que non é Abrines. unha boa decisión. Toda a posesión ten Iván Cruz a marca de Corey Higgins, outra vez agotando moito bote. Eric Quintela teñe que dar un pouco máis de pausa e máis circulación de balón Río Breogán neste tramo de partido. Bueno, pues ahí está Iván Cruz. Ahora no sí que poste encontraron baixo. esa situación. Iván Cruz, mal pase. Eu creo que Belcobao non tardará en pedir tempo morto. No la Provitola, no canasta. pola toma de decisión, sobre todo. Barcelona non é que este especialmente ben, pero agora ten un parcial positivo e o Río Breogán está a cometer moitos errores na toma de decisións. 53-40, Paco. O balón é para Sergi. Saídas de indirectos Kalinowski. Kalinowski, amago o lanzamento é de 2, non entra. O Esta Saco. Jordan Saco. Jordan Saco para colgarse do aro no rebote e anotar o punto 55 para o Río Breogán. Nicola Provitola con Corey Higgins. O bloqueo de Salin. Mala defensa de Breogán. Ao final falta por unha cuestión. Defenden, Falta de Eric, que será a terceira, atención. defenden negando a situación de bloqueo directo, por eso se orienta dese xeito Sergi Quintela, pero non está Jordan Saco ben posicionado e ao final Corey Higgins ten línea de penetración clara, ataca, o Jordan Saco vai ao banco, volta a Mahalbasic. Bueno, pues 5-17 para o remate do terceiro cuarto. O Breogán que gaña por 15 puntos aínda. E digo aínda porque o Barça está traballando para intentar, como é lóxico, dar a volta a esta situación. Va a volcar e Agustín Ubal tamén o partido, Sí, mentras Corey Higgins anota. E así que Vicius foi moi crítico tras o último partido en Múnich co seu equipo. Tamén foi crítico con algunha derrota que tivo Barcelona previa en ACB, que non lle está a gustar certos momentos como compite o seu equipo. E creo que polo momento non vai a estar moi lonxe desa percepción tal e como está o partido aquí no Pazo. Bueno, pues Higgins asumindo o liderazgo. Sí, creo que son equipo. 7 puntos, pode ser, no terceiro cuarto. 7 puntos. O balón para Sergi Quintela. Si queren xogar outra vez moito con Kalinowski, pero está mellor a defensa de E a falta Barcelona de Alex Abrines, Abrines, terceira. a terceira. As 3 neste cuarto. Estaba en bonus, tiros libres, para un agasallo, Sergi. é un agasallo, sí. Por eso se espera un pouco de así que Vicio se bota as mans a cabeza, porque quedando moi poucos segundos de posesión, estando bonus Breogán, pues comete ese erro Alex Abrines. Bueno, por la línea de tiros libres. O capitán do Río Breogán, Sergi Quintela. Agustín Ubal, que se entrou na cancha. Sergio primeiro dentro. 8 puntiños para Sergio, 8 puntitos para Eric, 6 puntos para Iván, 4 puntos para Saco, 9 puntos para Kalinowski, 6 puntos, bueno, pues para Jankovic, todo el mundo contribuyendo. Creo que anotaron todos los jugadores a gascáchinas. Exactamente. Bueno, Sergi Quintela nos 9 puntos. O marcador parece estabilizado aí nos 15, non? Sí, agora Corey Higgins outra vez, que buscaba penetrar e gañar ese contacto con Mahalbasic, asumindo moitísima responsabilidade, xogando moito bloqueo directo con él. E agora eu creo que demasiado precipitado outra vez Sergi Quintela. Veo camino e aí foi, bueno, pues agora Corey Higgins falta en ataque de Sanli, Agustín Ubal estaba esperando o internacional uruguayo, e mentras Sanli corría polo carril central a pista, arrollou uno. É unha falta que isto faino moi ben, incluso en media pista. O xogador de Unicaja.
Bueno, pues acá Brogan non hai tiros libres porque a posesión era do conxunto blaugrana. Novo tronco vaise Roland Smith. Bueno, a ver agora o Barça con Hayes, de 4, sí. De 5 Sali. Sí, está facendo a rotación no 4 Nigel Hayes por ter ausencia de Mirotic. Bueno, pues aí está xogando Rasim Mahalbasi con Agustín Ubal, o uruguayo defendido por Kuric. Bo pase no centro da zona para Iván Cruz, Sergi Quintela, de Sanli, que se fixe un pouco de noite, pero lanza de 3, non vai a anotar o rebote para Mahalbasi. Mahalbasi no poste baixo, deixa para Kalinowski. Kalinowski non entra, lástima o lanzamento de 3. 4 últimos minutos do terceiro cuarto. Higgins para Sanli, o lanzamento do turco. Si ten man para gastar esas triplas frontais e para o partido Belko Mersic. Vale a canasta tripla, 57-45, reduce a 12 puntos de a ventaxa do Río Brogan. Tempo morto que solicita o equipo lucense. Restan 3 minutos 50 segundos para o remate do terceiro cuarto. Breogán 57, Barça 45. ¿Cocinar y perderte el partido? No. Deja que los cachivaches lo hagan por ti. Sin levantarte del sofá. Llámanos al 982-220099, elige el arroz que te apetezca y nosotros te lo llevamos a casa. Disfruta cada partido con nuestra auténtica cocina, porque la victoria sabe mejor con el paladar contento. Asistencia e prevención para a saúde. Traballo e asesoramento en equipo. Multidisciplinarios e involucrados nos hábitos de vida saudable. Así somos, así é Clínica Concepción Arenal. Visítanos no 15 da Rúa Concepción Arenal, Lugo, ou contáctanos no 982 28 0150. Porque a túa saúde impórtanos. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. O Barça que vai reducindo diferencias mica que dirían eles, pouco a pouco, pero Brogan mantén a ventaxe no marcador. Vai intentar, evidentemente, si se produce vender moi, pero que moi cara a súa derrota. Eu creo que hoxe calquera que estuvo aquí no Pazo xa dá por bon o que levamos visto, pero de momento Brogan gañando, ademais por 12 puntos de diferencia. Aí temos a Ubal, canastón de Agustín Ubal, canastón do xoven xogador do Río Brogan, cortando por liña de fonda, sorbendo contacto con Kyle Kuric. Canasta de moito mérito de Ubal, importante para Río Brogan, para darlle un pouquiño de continuidade ao ataque que levaba varias fases pasando máis dificultades. Manter esta diferencia sería importantísimo para afrontar o último cuarto. Aí Agustín Ubal que vai a recuperar o balón. Aí temos o chavalín, o uruguayo, que ahora mantén a calma. Rasim Mahalbasi pide o balón, pide orden. Bueno, pues dirixindo ahora él. Vai a xogar frente a Sali, no, finalmente. Uy, que canastón, que canastón, que pase de Mahalbasi. E como se moveu Sergi Quintela. Bueno, sombrerazo. La verdad, pase excepcional, aro pasado de Sergi Quintela. Ella sí que vicios que para o partido. Parcial de 4-0 tras o tempo morto previo pedido por Mersic. E Río Brogan que se agarra o partido. Bueno, porque estamos vivindo casi un sono aquí no Pazo dos Deportes. Río Brogan 61, Barça 45, tempo morto que solicita Salunas ya sí que vicios. Marzo Saúde Fisioterapia, la clínica de los deportistas de élite lucense. Si ellos confían en nosotros, ¿por qué no lo vas a hacer tú? Ven a conocer todos nuestros servicios. Fisioterapia, podología, enfermería, sala de valoración y de tratamiento, estética, gimnasio y hasta spa. Además, cada vez que nos visites estarás ayudando a quien más lo necesita. Parte de nuestros beneficios se destinan a un fin social. Te esperamos en Castro Verde, Lugo, en la calle Rosalía de Castro, número 49. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. Pues sonando nel Diamo Pazo dos Deportes, temazo, Edgar. A ver, pongo micro, no te, ya estás emocionado. Sí, porque o ambiente no Pazo ese está a ser
non vou a decir o mellor da temporada, pero igualando o máximo nivel de decibelios de estar o público metido o partido, disfrutando, asumindo que parte tamén do espectáculo de cada xornada que o Río Breogán xoga como local. Xa levamos a Marcha Radetzky, agora o Sweet Caroline, están os grandes éxitos. Nos falta Fórmula Quinta, reventa todo. Vai a sacar Pres 2-2-1. Calma. No Río Breogán tras tempo morto e así que Vicis outra vez, como fixera na primeira metade, exactamente igual. Zona 2-3 agora para pechar esa presa en 3/4 de pista. A defensa zonal do Río Breogán, balón para Calates que hoxe piensa cerebro, pero non ten moito que pensar. A canasta de Hayes. Con moita paciencia agora sí o Fútbol Club Barcelona, movendo o balón, movendo a zona do Río Breogán ata topar esa situación en media distancia. Sergi Quintela, Rasim Halbasi. Continúa o xogador austriaco defendido por Salin. Ve a Lukovic, amaga Lukovic o lanzamento e se o mete. ¡Canasta tripla! ¡Canasta tripla! ¡Canasta de Marco Saúde para Marco Lukovic! Sí, que a finta de paso ganou a distancia porque nalgue Hayes deu un pasiño liserísimo para atrás e castigou e agora Sanli outra vez tripla frontal, dúas para él neste terceiro cuarto, resposta inmediata, máis 14. 64-50 despois destas dúas canastas triplas. Xogando Mahalbasi quería xogar aí con Kalinowski, quedan 4 segundos de posesión. Lanza Kalinowski moi forzado, balón dado aro, o rebote para Salli, xoga Calates para o Barça. Calates ahora sí movendo rápido, balón para Hayes. Para o lanzamento finalmente que non vai a entrar. De Kuric, que hoxe non tengo día. Leva todas as triplas erradas, esta tamén bastante liberada en transición. Bueno, pues aí está Sergi Quintela. Mesmo sistema, está no repetir moitísimo esta situación, pero ben defendida agora polo Barça. O balón para Lukovic, vai a intentar outra vez Lukovic, lástima, non entra o rebote para Sergi, que se pelexa por cada un de dos balóns, como se o Breogán estuviera xogando a vida. O balón para Rasim Halbasi, situando, ordenando os seus compañeros. Aí continúa Rasim. Agora vai xogar un contra un. Segundo, décimas, vale, non vale. No, creo que non vale. Sí, está ben pitado. O balón cando salió das mans do xogador, xa estaba o 0-0. De todos xeitos, quedan 37 segundos, pasou un tempo, Breogán tuvo un rebote ofensivo, sigue loitando por cada un dos balóns. Sí, que tremendo esforzo. É importante esta defensa, sobre todo para que o Barcelona, que vai gañar este cuarto, non quede moi preto de esa situación de 10 puntos. Agora gasta falta Sergi Quintela, queda unha máis un pouco sin querer por dar de Río Breogán, é a terceira de equipo, primeira para Sergi. Vai a sacar o conxunto catalá, vai no facer Calates, xa o fixo para Hayes para Kuric, o bloqueo de Sanli, continúa Kuric, ten problemas para irse de Kalinowski. Pero que calidade ten o xogador de Indiana. Que canastón, dos tiros máis difíciles que tuvo no partido, capaz de anotar esa media distancia, moitísimo mérito. 64-52. O balón para Ubal, la penetración de Ubal ao pasado. ¡Ay, Dios mío! ¿Qué quieres que te conte? ¿Cómo voy a explicar esto? No último segundo, Agustín Ubal chulea a toda a defensa do Barça, se vai ao pasado ante Sanli e consigue un auténtico canastón. Chegamos ao remate do terceiro cuarto e o Río Breogán que sigue por diante no marcador. O dito, Edgar, difícil de explicar o que estamos vindo hoxe. Sí, máis 14. Respostando os golpes do Fútbol Club Barcelona, que comezou o terceiro período dándolle moito protagonismo en moitas opcións para Cory Higgins, para lograr pouco a pouco gañar regularidade ofensiva, pero o Río Breogán está, sufrindo, porque é certo que o terceiro cuarto tivo momentos de menor control, con máis perdas, con peor toma de decisións, pero aí está, máis 14 aínda. Remate do terceiro cuarto do Pazo dos Deportes, que se xa está completamente arriba. Río Breogán 66, Barça 52. Ei, es opositor?
Escoita, porque isto vaiche interesar. Sergas, convocadas 1070 prazas de enfermaría, inscripción aberta ata o 15 de xullo. Xunta, convocatorias inminentes de auxiliar administrativo, subalternos, coidadores, auxiliar de clínica A1, A2... Aproveita esta oportunidade. En Nos Oposicións preparamoste para conseguir unha praza. Ofrecémosche unha preparación flexible, con clases presenciais e virtuais. Campus virtual onde poder ver as clases gravadas e unha nova app para facer test dende calquera dispositivo móvil. Infórmate sen compromiso en calquera centro Nos. Nos Oposicións, experiencia e innovación na formación de opositores. ¿Mala visión? ¿Ojos cansados? Sabemos de lo que nos hablas. Déjanos ayudarte. En la consulta del Dr. Iglesias nos preocupamos por tu salud visual. Contamos con los mejores recursos en cirugía ocular y si algo nos caracteriza es la atención personalizada. Cuéntanos tu problema. Nosotros le pondremos solución. Consulta del Dr. Iglesias en el Hospital Polusa, Lugo. Porque cuidar de tus ojos es cuidar de ti. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. 10 minutos para o que podería ser a cuarta victoria da historia do Brogan frente ao Barça. A primeira na tempada 99-2000, a última no 2004-2005 con aquela emparexamento estelar, enfrentamento estelar non só de Brogan e Barça, sino de dous xogadorazos, se non lembro mal, como Bodiroga e Charribel. Sí, anterior creo que con aquela actuación individual de César San Martín. Esa foi a primeira, espectacular. No 99-2000. Paco, eu creo que esta de producirse, que son 10 minutos fronte a Barcelona, queda moitísimo traballo por diante para o equipo de Belcomerse. 10 minutos no Paco son casi tan longos como 40 segundos no Bernabéu. Pero sería un auténtico peche de ouro a temporada do equipo lucense, máis aló do último partido como local que terá dentro de 2 semanas, xa así para rematar a competición. E bueno, é algo que casi non estábamos a falar, pero gañar este partido mantén vivas as opcións matemáticas de playoff de Río Brogan. Outras que prácticamente xa tiñamos descartado, sí, claro. todo hai que decirlo, empezando por mí. Completamente. Claro. Bueno, pois a ver o que pasa, porque de momento non se reanudou o xogo, está un dos colexiados falando cos auxiliares do Barça. O marcador lebre 66 para Río Brogan, 52 para Barça. O delegado do conxunto catalán que se reúne tamén cos 3 colexiados, parece ser debe de haber algún erro, considera que pode haber algún erro nas anotacións e están revisando as anotacións do delegado do conxunto que dirixe Sarunas Jasikevičius. Paco, segue a porcentaxe de 3 puntos do Barcelona, marcando moito pois a capacidade para anotar neste partido, 6 de 23. E o Pazo aproveita o parón para facer unha nova homenaxe a Sana Musa, que creo que esta temporada vai a lembrar toda a súa vida. Sin dúbida, porque, bueno, o xoven que es, despois de ver 2, 3 tempadas moi difíciles, moi complicadas, atoparse de repente con todo, primeiro ca súa calidade, evidentemente, que é o primeiro de todo, é un xogador absolutamente brillante, pero que encaixou aquí, polo que seña, de un xeito total, sentiuse arropado, querido, eu creo que era, bueno, pues todo o que necesitaba realmente, ¿no? Para poder desplegar todo o seu xogo e para recuperar a confianza. Unha simbiose perfecta, que ao final non é tan sinxelo que se poda dar, porque senón todo o mundo querría algo así cada temporada no seu equipo. Non, ten que consultarse moitas cousas. Este ano sucedeu así no Brogan, os compañeiros, o público, o que queiras, pero realmente todo saiu perfectamente, non? O que se buscaba. Por certo, hai camisetas da selección de Bosnia tamén polo Pazo. E que creo que se pediron máis de 30 camisolas da selección de Bosnia, non só de Sana Musa, senón tamén de Sulemanovic. Bueno, aquí os 3 bollos que xogaron no Brogan deixaron, bueno, pues un sello importante. Aí temos a Jankovic. Pois sacando a falta personal de Salvi. Un pase moi difícil que buscaba Kalinowski entre todos os corpos de Barcelona que pecharon o seu camiño aro, balón que quedou solto e as mans de Jankovic as máis rápidas. Bueno, pois a falta de Salvi, que se vai ao banco, volta Brandon Davis, Jasikevičius que non para.
de un lado a outro do banco. E Jankovic na liña de tiros libres, non vou decir nada. Primeiro lanzamento para o serbio. Tiña que habelo dito. Non o anota. Segundo para o xogador do Breogán. Pois agora sí. Anota Jankovic o tiro libre. O balón para Calates. Sí, un tiro libre que marca diferencias en 5 posesións. Este máis 15 que ten agora mismo o Río Breogán. Tamén apareceu en pista Jokubaitis. O balón para Hayes. Hayes, anota Hayes. Hayes que pouco a pouco pues, vai incrementando a súa anotación. 6-7-5-4. O balón para Ubal, que está completando tamén un bo partido. Sí, o mellor partido que fixo dende que vista a camisola celeste. Deixa para Jankovic, Jankovic lanza, Jankovic non entra. O rebote para Calates. A confianza tamén hai que canalizala, sí, igual ahora, un pouco excesivo ese tiro para él. Ahora hai que relaxar un pouco. Calates. No ten fácil para topar un compañero. Lanza Calates de 3, mira pues cando vai a anotar. Canasta de Calates. Está o Barcelona no inicio de cuarto, xa son máis 10 para Río Breogán. Por eso falábamos de canalizar a confianza que Jankovic, bueno, anotou un contrataboleiro na primeira metade, pero non é o seu xogo natural gastar tiros desde 4,5 metros, 5 metros. Tyler Kalinowski diante de ben Brandon defendido, Davis, impedindo que poda meter ese balón interior a Jankovic que estaba con Calates. Outro mal ataque de Río Breogán. E vai haber falta persoal de Jankovic. Sí, está a ter problemas neste inicio de cuarto. Estivo moi activo Brandon Davis sobre balón para que non puidera nin triangular nin meter ese pase a Jankovic que estaba emparellado con Calates, e despois con 2 segundos de posesión tivo que gastar esa tripla do Enxana Quintela. Agustín Ubal, que se vai para o banco, entra Mindaugas Cáchinas. Defensa moi importante, Paco, porque se o Barcelona anota 3 posesións seguidas, bueno, comeza a sentirse máis cómodo. Para él é moi importante estar por debaixo dos 10 puntos despois de moitísimos minutos. Brandon Davis, lanzamento de Davis, non entra, lástima, se quitaron o rebote entre Lukovic e Cáchinas. E ahora non vai a perdoar Davis. Brandon Davis anota 6 puntos. Sí. Parcial é 0-7, Paco. O balón para Sergi Quintela. Kalinowski, outra vez Sergi. Ordena os seus compañeiros. O balón para chega Kalinowski. Kalinowski gaña o paso a Calates. Faise sitio, lanza, non vai a anotar. Son tiros moi difíciles para todos. Brandon Davis. Ahora apreta tamén o Barça no traballo defensivo. Calates vai a recuperar Sergi Quintela. Sergi Quintela ve a Lukovic, canastón de Marco Lukovic. Que importante, de diferencia. Moi importante esta situación, anticipou ben Sergi Quintela que Calates ia a buscar a esquina oposta e despois magnífico pase, correndo a pista Lukovic máis rápido que ninguén. Balón para Calates, deixa para Jokubaitis, lanza Jokubaitis, anota. Si, está gañando moitísima. Que bon xogador, situación ofensiva agora o Barcelona neste tramo de partido. 6-9, 6-2. Bueno, pues que esto como era previsible, vais apretando, Breogán que vai a ter que sufrir moitísimo nos casi 7 minutos que restan. Balón para Sergi, canastón de Sergi. Falta en ataque de Jankovic. É clara ademais. Si non se girara, o problema é cando se move e xira, entón claro, bueno, pues é a terceira falta de Jankovic. Entra Eric Quintela e tamén entra Rasim Halbasi. Eddie entra por Sergi. Bueno, o quinteto do Breogán agora: Eric, Kalinowski, Cáchinas, Lukovic e Rasim Halbasi. No Barça está Jokubaitis, está Calates, está Hayes, Kuris e Brandon Davis. Jokubaitis aí defendido por Eric Quintela, a pique de recuperar, o que recupera Halbasi. Se veía abrir o tapón de Brandon Davis.
Lástima. E agora quere castigar esa situación en poste baixo Hayes con Cáchinas. Hayes, Jakubaitis, de novo Hayes. Bien Cáchinas aí aguantando. E falta de uso das mans, Cáchinas. sí, empurrón. A segunda. Vai a sacar Calates desde a liña de fondo. Vai non facer sobre Kuris, non deixa a defensa do Brogan. Finalmente o fai para Jakubaitis. Jakubaitis que pase para Brandon Davis. Falta de Mahalbasic. Persoal de Mahalbasic. É a cuarta xa, entra en bonus con 6 minutos Barcelona. Eso pode ser algo chave, Paco. E Porque eso van que ter non está moitas máis Mirotic. opcións para sumar ofensivamente. Están máis sólidos tamén neste último cuarto. Bueno, aí ve Comerci que anima a Lukovic. Querer reforzar evidentemente o xogo interior para hacer un pouco máis forte, non? Debaixo do propio aro do Brogan. Daí a entrada de Iván Cruz. Brandon Davis na liña de tiros libres. Uy, tocou o aro de Milagro. Dende que salía da man notábase que ia quedar bastante curto ese tiro. Segundo tiro para o xogador do Barça. O segundo se o nota. Pues está o partido en 2 posesións, Paco. De 5 pasamos a 2 en apenas 4 minutos. Liñas adiantadas outra vez do Barcelona buscando 2 contra 1. Parece que vai rachar ben a presión Río Brogan. Eric Quintela deixa para Iván Cruz. O que recibe agora é Kalinowski. Iván Cruz pide o balón Mahalbasic. Con Brandon Davis. Mahalbasic quere gañar a liña de fondo. Faino non anota. O rebote para Iván Cruz tampouco. Que dous erros, Paco, que dous erros, que magua. Brandon Davis que se pasa o balón por atrás. Jakubaitis de 3. Canasta 3 para Jakubaitis. Pois o tiro de 3 puntos aparece cando máis o necesita o Barcelona. Creo que a terceira tripla neste tramo de partido. Unha posesión, apreta o pazo para un control del Comercic. Bueno, pues tempo morto que ten que solicitar o adestrador do Río Brogan o Barça, que se pon tan só a 3 puntos do conxunto lucense. Quedan 5 minutos 47 segundos para chegar ao remate do partido. Río Brogan 69, Barça 66. Na súa mesa que non falte a carne de Carnicerías Montes. En Carnicerías Montes esforzámonos en buscar os mellores exemplares mercando a pequenos gandeiros reses coidadas de xeito natural. Temos o mellor cordeiro, cabrito, capón, carne de potro e, por suposto, tenreira. Se lle apetece un cocido, tamén temos a mellor carne de porco, cachuchas, lacón, morros, soa e moito máis e de excelente calidade. Probe a nosa especialidade de elaboración propia de forma artesanal sin conservantes nin colorantes. Cabeza de porco prensada, lacón prensado e orella. Achéguese ás nosas tendas, temos servicio a domicilio. Carnicerías Montes en Lugo e Taboada ou faga as súas reservas no 606-233-950 606-233-950 e síganos nas nosas redes sociais Facebook e Instagram ou en carniceríasmontes.com. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. 6-9-6-6. Bueno, esto era lo esperado, ¿no? O Barça non iba a morrer sin revolverse. En algún momento a reacción ia chegar. O mellor estaba máis agardada xusto tras o paso por vestiarios, pero atopáronse con bo acerto nos primeiros intres de último período, pudendo correr, tendo tiros libres. O que falamos da porcentaxe de 3 puntos que mellora, é o Barcelona, é o líder da Liga CB. Evidentemente, además tamén tiñamos claro que o Brogan, con moitísimas menos rotacións, dos xogadores como Musa Travelli, ten que terminar acusando o tremendo esforzo que está facendo. Bueno, de momento… Agora, a piques de roubar nese 2 contra 1. O balón para Iván Cruz, Mahalbasic, aro pasado non anota. Creo que balón para Brogan. Iván Cruz ten que levantar ese balón, Paco. Cando lle pasa a Sergi Quintela ten que ir agresivo polo aro. Tivo dúbidas e despois Mahalbasic xa estaba moito mellor defendido. Es que ahora pesa un pouco máis o balón. Mahalbasic. O Brogan ten que ter claro que non se está a xogar prácticamente nada, que o que tiña que facer xa o fixo.
que non va a haber nada que borre isto. Aí temos Mahalbasi, deixa para Cachenas, métela, por Dios, non entra. E o rebote para Brandon Davis. Corre Brandon Davis, volve a pasar polas costas e deixa para Jakubaitis. Últimos 5 minutos de partido. Jakubaitis non anota, o rebote para Eric Quintela. Aí corre Eric Quintela. Mahalbasi. Baixe alta presencia de Davis. Canasta de Mahalbasi. Que falta facían estos 2 puntos. Sí, ella sí que bichos outra vez queixándose que non gasten a falta para parar a penetración cando só leva unha o Fútbol Club Barcelona. 71-6-6, estamos en 2 Como posesións. apreta o Pazo. Como apreta o Pazo, que ruido. Sí, tremendo. De falta de Eric. Sí, serán tiros libres, porque está en bonus. Falta de Eric Quintela, que pode ser a terceira. Cuarta. E prepáranse a Brinis e Corey Higgins. E a cuarta. Vai a volver Corey Higgins, que tuvo un papel moi destacado No inicio na do terceiro remontada. cuarto, sí. Tamén vai a volver Sergi por Eric, que ten 4 faltas. Sí, para protexelo un pouquiño. En la línea de tiro Rivers, Brandon Davis errou nos 2 últimos que tirou. Errou un, anotou outro. Agora se concentra o xogador con pasaporte ugandés. Sí, xogou con Uganda un Afrobásquet. Anota o primeiro. 8 puntos. E tamén o segundo. 71-68. Solo moita cabeza. O balón para Mahalbasi. Xoga con Sergi. Sergi deixa para Mahalbasi. Lanza de 3 Mahalbasi, non vai a entrar. O rebote para Jakubaitis. E atención porque o Barça pode empatar o partido nesta posesión. É a segunda vez que ten un -3 e balón. Antes errou a penetración Jakubaitis, agora a ver nesa media distancia tamén errou o lituano e o rebote longo domina o Kalinowski. O Barça que non foi por diante nada máis que nos 2 ataques iniciais. Balón para Sergi, perdón. Ahora con Mahalbasi. Mahalbasi quere voltar a gañar a línea de fondo. Aí sigue Mahalbasi. A lo pasado Mahalbasi non anota. Recupera o rebote. Falta de Corey Higgins. Eso ten que ser antideportiva. Sí, está pedida. Antideportiva porque se desentende do balón e le dá un empurrón claramente a Rassim Mahalbasi. Que importante pode ser esta xogada. Sí. Ah, no, pues de Hayes, no de Higgins. Eu pensaba que era Corey Higgins. No, Nigel Brandon Hayes. Davis. No, Nigel Hayes. Oye, pues a ver o que decide, porque eu casi se podería asegurar. Eu creo que polo uso das mans que agarra. Eu vi o empurrón claramente de Brandon Davis. No, a falta está creo que ten pitada. Nigel Hayes creo que por agarrar, por baixar os brazos de Mahalbasi. Ahora van a revisar os colexiados se modifican antideportivo ou non. Vimos. Bueno, claro, está dando como un tempo morto de así que Vicius non deberían permitir esos colexiados. O árbitro está vendo claramente. Está perfectamente, sí. Está viendo sin. De feito que está preguntando a mesa. Está Capizarra e debuxando de así que Vicius agora mesmo. Bueno, mientras se sigue revisando a xogada, a ver si finalmente é antideportiva, que eu creo que eso non admite discusión, que pode ser discutible si é de Brandon Davis o de Corey Higgins. A falta que pitaron, pensaba que era de Higgins porque estaban os 3 por aí, pero é Nigel Hayes. A falta está pitada Hayes. Me pareceu que era de Brandon Davis porque é o que pega o empurrón cando Mahalbasi, además desententéndose do balón. A ver o que deciden finalmente. Os colexiados siguen a ver aí a xogada. No, está el replay. Bueno, claro, o Pazo que non perdoa unha.
Volta a poñerse de pé, apoyando os xogadores. Aí temos aí, a ver se vemos a xogada. É o dorsal número 0, Brandon Davis. Que estamos dicindo. Eu creo que está pitada antideportiva, pero está pitada Hayes. A ver. Porque de Brandon Davis creo que tería que ser a cuarta e segue cas mesmas faltas, ou a terceira, segue cas mesmas, cas dúas. Está pitada Hayes. Pois a Hayes. Erra Mahalbasic o primeiro. Bueno, pois antideportiva a Hayes. Anota o segundo. O marcador en 72-68. E vai a sacar o Brogan despois antideportiva. Falta de Davis. Terceira de equipo. Non está en bonus, insistindo agora moito o Río Brogan buscar esa situación de poste baixo con Mahalbasic. Quedan 3 minutos e medio para que remate o partido. Brogan gaña por 4, 72-68. Vai a sacar Tiña o pasa Mahalbasic, non se atreveu. Sergi Quintela. Aí vai Sergi. Sergi Quintela deixa para Kalinowski. Lanzamento Kalinowski, non vai a entrar. O rebote para Brandon Davis. Corre Davis. Davis non lle deixa Cacinas progresar, pero ahora gaña a línea de fondo. Ten que sacar para alguén, saca para Jakubaitis. Lanzamento dentro de Jakubaitis, non entra. O rebote con Pelexan aí, que acaba nas mans de Hayes. Si, Jakubaitis que con Abrines. Errou os 3 últimos tiros que tentou. Jakubaitis. O balón para Abrines. Abrines lanza de 2, non vai a entrar. O rebote para Mahalbasic. 2:48 para o remate do partido. Hai opción de victoria, Edgar. Sí, está xogando máis longo Río Brogan. Agora mesma diferencia en 2 posesións. Máis aló de que poda anotar unha tripla. Pero o importante é non perder o balón e buscar desgastar o máximo posible. Agora falta en ataque de Mahalbasic. Antes o digo, do importante é non perder o balón. Isto é o que sucede. Pasaron unos segundos, pero non era de logo a mellor das opcións para o Breogán. Vaise Mahalbasic con 3 faltas ao banco, entra Jordan Sacco. Bueno, pues as posibilidades de Breogán, en caso de gañar, seguiría manteniendo matemáticamente, pero bueno, mañana son os partidos de Murcia, de Gran Canaria, e aí se podería ver con máis claridade, non? Evidentemente vai a ser tendencioso, con Constituense si gaña. Aí hai pasos. No, vai a pitar falta Jordan Sacco. Bueno, pois aí Belkomičić que pide pasos, pero se va a quedar a falta para Jordan Sacco. Belkomičić e 5.000 personas máis. Toda a bancada do Pazo Universitario. A falta de Sacco. Na liña de tiros libres, Brandon Davis. Que creo que a cuarta quenda de tiros libres que ten no último cuarto, Brandon Davis. A xente que non está como moi de acordo coas últimas decisións arbitrais. Brandon Davis anota o primeiro. Sí, que dende aquel que se quedara tan curto anotou todos os demais. Sí. Segundo lanzamento para o xogador con pasaporte ugandés. Segundo lanzamento tamén anota 11 puntos. 72-70, Edgar. En 2 minutos para chegar ao remate. Importantísimo este ataque. Este ataque a vida. Falta en ataque de Jordan Sacco. Segunda consecutiva do congolés. E agora sí, Paco, o Barça vai ter por primeira vez posesión para poñerse por diante en caso de anotar unha tripla, porque as outras achegas era un -3 máis posesión, ata 2 que desaproveitou Jakubaitis, e vai estar nun escenario diferente agora o partido. Se produce neste ataque o equipo de Jasikevičius. Pois a ver se o Brogan é quen de defender esta posesión que pode ser clave. O público, cuarta de Sacco. Cuarta, efectivamente, Jordan Sacco. Tamén ten 4 Eric Quintela, pero ele está no banco.
Subiendo balón Nico La Provitola. Bueno, todo armamento en cancha. Higgins para Brandon Davis. Brandon Davis para Higgins. O público volve a pedir pasos. O lanzamento de Higgins que non entra. O rebote de Jordan Sacco. Último en tocar Davis. Xoga o Breogán. Mantivo outra vez a vantaxe o equipo de Belko Mersic. Terceira ocasión no partido co Barcelona. Con -3, -2 pode apretar, empatar o partido aínda máis, cerrando. Marcha Sacco, volta Mahalbasic, apenas medio minuto. Bueno, pois a ver que pasa. 1 minuto 44 segundos para o remate do partido. E tempo morto. No. Estamos así que Vicius está como dando un tempo morto mentras os colexiados voltan a utilizar o instant replay. Imagino que o pediría así que Vicius. No, creo que son os colexiados, os que están revisando o último en tocar cando o balón bota na liña de fondo no aro de Río Brogan. Bueno, pois unha vez máis os colexiados repasando instant replay. 72 Río Brogan, 70 Barça. Queda 1 minuto 44 segundos. En teoría, posesión é para o equipo lucense, o que señalaron, pero hai que ver agora, despois desta revisión, en que queda a cousa. Sí, veremos se corrixen, se o manteñen, como sucedeu ca Antideportiva. Bueno, a ver, o balón finalmente é para Brogan. O que teño claro é que o Barça vai a presionar o saque. Están revisando que fora, e sí creo que lle van a dar a posesión ao Brogan. Pois sigue mirando unha e outra vez o partido detido, mentras os colexiados toman unha decisión. Manteñen a decisión original, posesión para Río Brogan. Balón para Brogan, bueno. 72-70, 44 para chegar ao remate. Queda unha falta aínda por facer a Barcelona, que sen bonus. Cuidado agora no saque. Explica o colexiado que non se pode mover máis dun metro Cáchinas. O balón que xa está nas mans de Sergi Quintela, defendido por La Provitola. Continúa Sergi, 10 segundos de posesión. O balón finalmente para quen? Para Iván Cruz, malo pase. Sí, porque cambiaron ca saída de indirectos de Kalinowski, buscaban a situación de alto baixo, pero estivo ben Abrines, sendo capaz de manterse por diante todo o tempo de Mahalbasic. Outra vez, posesión chave e falta en defensa de Sergi Quintela, tiros libres Hayes. Pois é a falta de Sergi, segunda. Un minuto, 16 segundos. Vai Iván Cruz, entra Lukovic. Podería empatar o Barça nesta. Sí, que está indo moitísimo tiro libre, falábamoslo antes. Prácticamente con 6 minutos e medio xa entrara en bonus, está aproveitando moito esa situación. Erra o primeiro. Hayes erra o primeiro dos lanzamentos. Vou a mirar os tiros libres que leva o Barça. O segundo entra. 72-71. Está en 13-16 previa a esta quenda, son 18 tiros libres. Lembremos que o descanso levaba 7 tirados, 5 de 7. Bueno, pois a ver agora como afronta o Brogan este último minuto que estamos xogando. Xa balón para Mahalbasic, saca para Kalinowski, Sergi Quintela se quere ir para adentro. A penetración de Sergi Quintela. Saca falta de Abrines. Falta personal de Alex Abrines, boa acción do xogador lucense. A cuarta de Abrines. E Sergi Quintela na liña de tiros libres. 57 segundos. Eso é. Primeiro lanzamento para Sergi, non.
Segundo lanzamento para o capitán. Tampouco. Pois que mal momento para fallar, Edgar. Sí, porque agora sí, despois de moitísimo tempo, o Barcelona xoga para poñerse por diante. E Higgins non perdoa a media distancia dende o codo. Que calidade do norteamericano. Os colexiados van a avisar de que non toque o balón ninguén do Barcelona para retrasar o saque, pero non sei que queren revisar a maiores. Pois outra vez a revisar. 72-73, a canasta de Higgins. Sí, que creo que dende as 2-3 primeiras posesións de partido nada, o Barcelona non estaba por diante. O 0-2. E cada parón de Jasikevičius aproveita, pizarra en man, para dar indicacións aos seus homes. Bueno, pois a ver que pasa estes 43 segundos. O Barça estuvo por diante na primeira xogada do partido e na última. Vai a sacar Cáchinas. A máis importante sempre a última. Sempre a última, evidentemente. O que de último. E imos deixar os refranes, que se sabes que home refraneiro, pois eso. Balón para Sergi Quintela. Xoga Sergi. O que ven o fixo. Que mágoa, que erro, que a bandexa esquerda roubando paso, que é algo que domina perfectamente. E roubo, falando de roubar de Kalinowski en media pista. Tenemos que poñernos de pé, creo, porque non vamos ver nada, Paco. Balón para Mahalbasi. O erro da bandexa, este erro vai xoar, o de Mahalbasi vai condenar o Río Breogán. Antideportiva agora, creo que isto está prácticamente pechado, quedan 2 segundos, terá tiros libres o Fútbol Club Barcelona e manterá a posesión. Falta antideportiva, que se señalo. Creo que a Sergi Quintela ou a Lukovic, non o sei. Bueno, pois aquí terminou. Que mágoa tiña canastra gañadora, Mahalbasi, xa 1 metro do aro. Pero Pazo aplaude o esforzo de todo o equipo fronte ao Fútbol Club Barcelona, a quen tivo contra as cordas. De pé porque merecen, ademais. Bueno, pues hasta aquí remou Breogán. Van revisar antideportiva, Paco. Ven Comerci falando Brandon Davis. O balón para... vai ser para o Barça en calquer xeito. Quedan 2 segundos. Os xogadores do Breogán abatidos despois do gran traballo feito. É unha lástima. Sí, sobre todo porque son 2 tiros libres estragados. A bandexa de Sergi Quintela, agora ese tiro vai xoar de Mahalbasi. En teoría son fáciles. Son 3 situacións que non anotan e que lógicamente no partido, tal e como chegou este tramo final de igualado, pues marcan o que pode ser o desenlace final. Bueno, pues outra vez, cando son as 11 menos... casi menos 20. Menos 23 para ser exactos, o partido está detido porque os colexiados volta a analizar as imaxes do instant replay. Certa expectación no Pazo, pero calquer xeito con 2 segundos inda que non sería antideportiva. A posesión vai na ter, vai haber, son tiros libres ademais. Tería que anotando os 2, o partido estaría nunha soa posesión. Abel Komersic resta un tempo morto, co cal podería sacar de campo de ataque. De aí a importancia da antideportiva, porque se antideportiva a posesión mantén ao Barcelona. Antideportiva. Claro, é chave esta sinalización por ese motivo, porque ao final, si solo son tiros libres, é unha única posesión de diferenza, con tempo morto Mersis por pedir e 2 segundos. Bueno, pues antideportiva. E por certo, o crono tamén o corrixen, 2,6 segundos. Pois estraga o tiro libre o primeiro Micro Apollitola. Segundo lanzamento para o xogador italo-argentino, este o mete. 72-74. Pide Jasikevičius este tempo morto para preparar esta situación. A Breogán solo lle queda opción de parar o crono facendo falta.
Bueno, pues co programa imos xa tratando co resumen. Creo que o último que me quedaría sinceramente co resultado final, porque creo que o Brogan non se lle pode pedir nada máis do que os vimos aquí. No, a nivel de esforzo, de enerxía, de poñer ao Barcelona contra as cordas, de dominar o partido durante 37 minutos. Bueno, é evidente que eso vai quedar aí, pero tamén ese pesar polos erros no tramo final. Pero, a ver, esos erros tamén veñen propiciados… Claro, polo cansanzo, polo nivel defensivo do Barcelona, por moitos argumentos. Cando xa físicamente non pero aguantas… Digo que van a pesar porque ao final estaban tocando cas mans a victoria fronte ao Barcelona, que non deixa de ser unha victoria histórica para un equipo tan modesto e tan pequeno como Río Breogán, pero é evidente que todo o mundo vai sair moi contento do visto esta tarde noite no Pazo Universitario. Estamos completamente de acordo, Edgar. Ha sido un partido sobresaínte en todos os aspectos do conxunto breoganista, xa un equipo inicialmente con rotacións moi curtas. Claro, si trae Belheims, sí. E vai no intentar ata o final, porque vai a poñer a Jordan Sacco a defender o sacador Veljko Mrsic, dificultar ao máximo por si dá gañado unha deflecte, un balón tocado que poda ser un robo, porque despois, según reciba un xogador do Barcelona, terá que gastar a falta. Pois a ver, a Provitola vai a sacar a quen? Aí a Brandon Davis, va a haber falta personal de 3 décimas. Imposible facer a falta máis temprana. E Davis o tiro libre. Se anota os dous, o partido vai ser 2 posesións. Se anota só un, o Breogán ainda terá unha pequena opción. A canasta dele desde o medio campo. Bueno, pues ahora vai Brandon Davis. Pois erra o primeiro. Veremos tamén que decide así que Vicius. Si decide errar para que o crono xa se gaste do momento en que o rebote está dominado. De momento non deu ninguna indicación, porque é o que estaba mirando eu. Se vella que vai tirar a meter por tanto. Pois a fallar, o que falábamos. Tira a fallar Lukovic desde o propio campo, non chega, o remata o partido. Ca derrota do Río Breogán 72-74, amigo Edgar. Non todas as derrotas son iguais, nin son indignas. Esta precisamente é unha derrota da que sentirse orgulloso. Con orgullo. Correcto. É unha derrota que todavía ratifica, reforza máis o conxunto lucense, porque con todas as baixas, con toda a situación que tea, tivo o todo un Barça contra as cordas. Sí, para máis a primeira parte de dominio total e absoluto. O terceiro e cuarto comezaron un pouquiño as dificultades. En o último período pois atopou o camiño aro con as triplas moi cedo o Fútbol Club Barcelona. Apareceu o tiro libre tamén dende o minuto 6,5, dándolle moitísima anotación e sobre todo a capacidade para producir en cada posesión, que era algo que non estaban a conseguir. Esforzo máximo nivel probablemente tamén que pode dar o plantel tal e como se encontra cas baixas e co estado actual, e ovación do público. Bueno, pois un auténtico partidazo o que nos despararon hoxe no Pazos Deportes. Río Breogán e Barça ao final gañou o conxunto catalán 72-74, pero non se pode reprochar absolutamente nada o equipo de Veljko Mrsic, con un primer tempo creo que perfecto en execución, en loita, en entrega, e un segundo tempo, xa rematamos Edgar, donde hai que insistir unha vez máis, empezou a pesar ese esforzo, ese cansancio. Sí, non apareceu evidentemente a calidade do rival. Non apareceu Kalinowski prácticamente toda a segunda metade, cando na primeira foi chave do seu acerto exterior. Jordan Sacco tivo moitos problemas para ter continuidade incluso en pista. Esa aparición milagreira de Jankovic non volveu a suceder. Bueno, cousas que entran dentro un pouco máis da normalidade do rendemento que pode dar o Río Breogán, e sobre todo porque o Fútbol Club Barcelona ia apretar e ia poñelo moi complicado. Bueno, pois se rematou o partido 72-74, a victoria do Barça. Insisto, tremendamente orgullosos todos os aficionados co que viron hoxe aquí, co traballo do seu equipo, e sabe o que realmente me dá pena a min, que este sexa o penúltimo partido da tempada aquí no Pazo. Eso sí,
que me dá pena porque como temos disfrutado esta tempada, pois non sei que lles diga. Bueno, o importante é isto. O Brogan outra vez máis por encima das expectativas, tivo contra as cordas o todo un Barça, pero ao final o resultado favorece o equipo de los de Yasique Vicios. Final no Pazos Deportes, Río Brogan 72, Barça 74. Moitas gracias e hasta o próximo partido.